tan roto. Eu sabía que rompía. Sí, por causa do meu lores. Eu xa o sabía. Tanto tempo cantando para non ter o seu amor. Eu sentireime sempre malamente. Tra, tra. Malamente. Guillo. Tra, tra. Malamente. Tra, tra. Puxose unha noite rara, saiu o sol e as estrelas. Díxome ese xitano, mellor non saír a velo. Soño que estou con el, cruzando a ponte dos Tirantes. E canto máis a cruzamos, máis o quero o meu lores. Malamente. Tra, tra. Fillo, malamente. Sí, tra, tra. Estou malamente. Toma, tra, tra. Malamente. Malamente. Boa noite a todo o mundo e benvidos. Grazas. Estou sin cobertura. Benvidos e benvidas á final das Murgas 2020. Hoxe participarán Leña Verde. Aplausos. Jana de Leria. A tropa de Moncha Caralla. Os do Valdo Lérez. E equipo Ja. Agora imos presentar o xurado que está composto, por suposto, por rei do noso entroido, o rei Urco, polos grupos políticos municipais, perdón, polos grupos municipais, Pilar Comesaña polo BNG. Aí, así se mira. Guillermo Juncal polo PP. Polos medios de comunicación, Cadena Ser, Osvaldo García. Por Gaiteiro Rías Baixas, Álvaro Novejil. E alguén moi relacionado co entroido Pontevedra desde sempre, Chiqui Viñas. E agora Rosalía. Hola, Miguel. Gustouche a canción? Teño máis, te agardo. Teño máis modelitos. Agora sí que imos xa empezar coa final. Están todos moi nerviosos no backstage e nos camerins. Así que, con todos vos, Leña Verde, do Grove. Dalle Martiña que non parece pedal, collo retales que xa empeza o carnaval. Veña, pasa matera, cálate Robin que ao final ainda che vou dar. Levo 6 horas atrapada ali no telar. Veña, apura veña, vamos tomarnos un momento. Levo un ano cosendo
Ahora imos a facerlle un traxe a uns cantos do pueblo, e parte do estranxeiro chegou o vosso entroido. Deixa Julia que xa empeza a actuación, que xa está aquí Leña Verde, uns influencers da moda internacional. Facemos os traxes a Rosalía e a vosso Drácula, que lle dera Louis Vuitton, pero esta reputación que xa está aquí Leña Verde, pa divertirte, vete de festa con nos, vete de festa con nos, vete de festa con nos. Muchas gracias. Boas noites, Pontevedra. Un placer estar aquí na final das murgas. Somos Leña Verde, unha murga do Grove, unha comparsa do Grove. Sempre me gusta decilo, cando estou neste escenario, aquí podemos vir 20 personas, pero somos unha murga de 52 en total. Así que queremos mandar un saludo gigante a todos os nosos compañeros de Leña Verde que están aí en directo mirándonos na casa. Bueno, vamos a enseñarvos o que temos preparado para vos este ano. É o traballo de moitos meses, de moita xente, de moito esfuerzo, así que esperemos que vos guste a todos. Vamos a seguir falando, vamos a contarvos a historia de Viaxes Bionta, que era unha agencia de viaxes ali no Grove, pois unha muller que estafou a medio pueblo, ti encargaba as vacacións, ela pagaba o avión pero o hotel non, chegabas a Cancún e non tiñas onde dormir, chegabas a Filipinas e non tiñas ni unha chabola para meterte. Bueno, unha vergonza. Viaxes Bionta. Non vai a ser que se veña a mudar a Pontevedra, habrá agencia aquí e quedes todos coa mesma para cara de parvos canós. Viaxes Bionta. Aí as vacacións non. Vamos a contarvos a historia. Todo ano a coser para vestir as comparsas, así jarar os cartiños para ir de jarana. Pero desta vez vou a facelo ben, vou a miralo na agencia. Seguro que non hai problema, que está erado Pepe. Pagín un viaxe a Cancún con hotel de 5 estrellas, con pulserita e todo. Non me pajara o avión, tuve que ir na bodega. Igualiño cun can. Vaya decepción, o ver que era un jalpón ali no medio da selva. Cando volvín en patera, supen que me estafou. Que jeta tes, a contanos a fixes pelo chale. Que jeta tes, teu home paja te a tomar o café. Bueno, vamos a falar dun dos temas do ano. Seguro que ides contar en máis murgas, seguro que os coitastes en todos lados. A revolución do 2020, do 2019. O electrodoméstico indispensable en calquer fogar. O famoso Satisfyer, que nos deixa as pernas a temblar. Atención, porque viñeron os Reyes cargados este ano. Homes, coidadiño. A min tuxeronme un, Sí, no? Pa min que esa señora tamén lle gustou. Bueno, total, se os Satisfyer chega a ter brazos para agarrarnos polas cachas, estabades todos xa perdidos. Así que tratádenos como unhas reinas, como unhas señoras, porque si no, ides a joder a pan e agua moitísimo tempo. Vamos ya. Chejín de sorpresa a casa, caladiño e a escondidas.
A muller está no cuarto, escoitín como gemía. Xa me vi a cornamenta como o rapaz da isla, correndo pola lanzada, gritando Estefanía, gritando Estefanía. Déxame que cho presente, este os satisfaya. Non me jode a cabeza, ni deixa pelos na cama. Con esta tecnoloxía, ti non podes facer nada. Xa conoce a familia, tua irmán está encantada. Tua irmán está encantada. Para aspirar a cociña eche unha maravilla. Para a cabeza das gambas si te cena coa familia. Por si vas do Bran á playa e queres joder na valla. Menuda revolución, es todo satisfaya. Outro tema, bueno, no Grove, nos vimos do Grove, xo dixe, non? Vimos do Grove, xo dixe. No Grove temos un mundo de malotillos, hai moito chavalito hoxe en día, non sabe que pasar da súa vida, nin traballan, nin estudian, van pola vida así como poden. E aquí en Ponte tamén nos dixeron que tener moitos malotillos, na zona do Bao, na zona... Malotes, algúns son malotes de verdade, outros son de mentira. Algúns son solo dos que non sacan o USB sin a seguridade, dos que non poñen os intermitentes, cousas así. Bueno, vamos a falar de eso e vamos a falar do voso malotillo maior onde temos hoxe aquí. Lores! Non porque faja maldades, Pero, ojito, vamos a falar un pouco de Lores, de como chegou hasta aquí, de como lle costou pasar a colisión este ano, de como as cousas se poñen difíciles. Vamos a ver se vos gusta. Como Bao de Ponte, non hai policía, pero hai malotes. Métense pelea, rompen pivotes, poñen entrar no móvil pa ir pola calle. Welcome ao Bao de Ponte, hai ocupase tamén cantautores. Todos os chavales suben stories, cando están de after en PTV. Que pasa? Si non che gusta que muchacha bola, pero sin compasión. Vendo coca, pastis e revendo entradas pa ir a ver o teu cron. Cuidado todo, Dios, ¿qué pasa? Por la calle a peña me respeta y non busques bollo. Son o que lle dixo a Mike Tyson que morder aquela orella. Cuidadiño con nos. Ahora escoita a historia da miña vida, porque antes desto ni Dios me conocía. De como un médico chegou a ser o alcalde da cidade chamada Ponte. Ali en Villalonga, crecín toda a vida, xa era o jefe do barrio e da miña pandilla. Tamén na clase era o máis espabilado, porque todos os anos me votaban delegado. Un do bloque, eu me falando cuns amigos e pideume que fora a liderar o seu partido. E miña nai decía, unha e outra vez, os da dereita de Ponte votarás do poder. pois se me prieto como meu redactor, e xa non salgo ni no faro ni na voz. Ahora que teño a Morera e a de Moaña, o meu equipo é unha animalada. Foi moi difícil conseguir a coalición, porque negociando eu son moi cabezón. Xa podo facer o que me dé a gana, Lores in the house ou a liar a parra. ¡Ja! Somos os jefazos nas eleccións, nos pactamos, manteremos os sueldazos pa seguir tendo o povo enamorado. Ahora que vemos como se falla, que as cousas que todas obras funcionan, xa nos poñemos manos a la obra. Collo costureiro que hai que ir a darlle unhas puntadiñas ao municipal. Ven con
coidado onde pisas, porque Ponte vai a escoupar. Bum, bum, na Ponte do Burgo, bum, bum, ata Nacional, bum, bum, sin gasolinera, ides a quedar. Bum, bum, vamos fecharense, bum, bum, menos merda pomar. Bum, bum, os postos de traballo a nos danos igual. Bueno, estaba de sonte. Veredes que corriximos unha cousiña aí. Onte no rap dixemos que Lores era enfermero. Non nos dimos conta que é médico, pero estuvo público aquí para recordar. É médico, é meme, casi nos comen aí, telos a todos. Te ven enseñadiños, sí señor. Bueno, vamos a cantar ahora unha canción sobre un congreso que tuvemos na Illa da Toxa alá polo mes de setiembre. Alá polo mes de setiembre viñeron a Toxa a reunirse nun congresos todo o que ven sendo o mellor de cada casa. Políticos, empresarios, inaugurou no Rei, e veu Rajoy, e Pedro Sánchez, e todos os que non tiñan que facer na casa apareceron ali. Total, para arreglar o mundo cando non sirven para eso, está claro, non? Vamos a falar de eso e de paso vamos a contar toda a historia das eleccións repetidas este ano e de como conseguimos ter gobierno dunha vez. Na Toxa que nos truxo toda a rela, políticos, empresarios rejateando as collareiras, todos facendo chanchullos para encher as carteiras, perseguindo a Mariana como as moscas a merda. Que merda, merda, que merda, pero merda solo hai unha. Está toda no Congreso e nunca vai pa basura. Joder o pulpo que tomando uns albariños descarregarían o mundo. Sí, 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 pisando os traballadores, eles cada vez máis ricos e nos cada vez máis pobres. Había solución, repetiu as eleccións, ti buscabas maioría e subiron os de Vox. Pensabas que ibas bordar, que atinaras no ojal, no había parche que tapara ese percal. Ahora vamos a pactar, catalanes, comunistas, batasunos e demais. Tua muller para a igualdad, Echenique movilidad, Puigdemont para exteriores, que total fora xa está. Rivera iba pa consumo, que moi mal non se lle dá. Junqueras con ese bollo vai para a Seguridad. Non manda un, mandan sete, Pedro xa durme feliz. Xa hai goberno no país. Sen tempo non era. Posto. Pois efectivamente, sin tempo non era, verdad? Parece que estamos aquí celebrando. Xa hai goberno. Home, podía non haber. Algún foi máis á escuela que cando era pequeno. Berto. Xa sabes ti. Está nai asustada. Bueno, hubo goberno, que ben, final feliz, pero a costa de que? A costa de repetir unhas eleccións donde vimos o auge da extrema dereita, é algo que, por suposto, queremos contarvos tamén.
A verdade é que foi moi fácil facer unha canción para vos. Dixemos, vamos facer unha canción para vos. O sea, para vos, no. Para os da ultradereita. Total, fixemos 3 columnas. Puxemos nunha columna colectivos, personas as que odia Vox. Noutra columna, barbaridades que dixeron os de Vox. E noutra columna, puxemos o que nós sentíamos, os repelús que nos daba a xente de Vox. E fixemos así, mezclamos todo, e saleu esta canción, así que esperemos que vos guste a todos. Dedicado a todos os votantes de Vox que haiga por aquí, que espero que non haiga ningún. Pero si non, vai pa ti. Xente decidir ir a votarte. O franquismo estaba jachado, pero foron exhumado. Como podes vir negarme a violencia no debate contra o teu patriotismo ignorante? Sairemos todos a calle. Que non me veñas a falar de violencia familiar, nin de como coser botóns para poñerlle solución, pero que non te vou nin a escoitar, que xa non vamos ir pa atrás, porque bastante nos costou facer oír a nosa voz. Non é normal o do teu partido, debería de estar prohibido. Andas a fabricar fascistas, todo a base de mentiras. Non é normal o do teu partido, debería de estar prohibido. Basta xa de ataques racistas e reprimir as minorías. Adiós, que vamos a loitar por acabar con vos. Fascista. Ahora, moi curiosa que nos pasou no Grove este ano. Supoño que tamén vos enteradíades, porque, bueno, foi xa a nivel nacional, viñeron os da Sexta, veo todo Dios ali. É a historia dese cura que puxo unha foto de 2 actores porno na folla parroquial. Ui, perdón, os estilistas que son dos vos. Bueno, puxo unha foto de 2 actores porno na folla parroquial, porque era un texto que falaba sobre a conciliación familiar, as disputas, como hai que falar as cousas para solucionar os asuntos, sabes? Total, foi casualidade, é un despiste teno calquera. Bueno. Dis que el buscou en Google pareja enfadada e apareceron eses 2 actores porno, claro. Nadie lle contou que a película acababa ben, o sea, que tiña final feliz. Pero bueno, el puxo aí a fotos e máis. Vamos a contarvos a historia desto. De pesa a cabeza. Ahora don Antonio é o máis fashion de toda a iglesia. Ten o gorro de la cruz, a sotana é de Dior. Debaixo non mires que calzoncillo e non che leva, porque o noso cura vaya fotos busca, xusto de uno clavo que estaría mirando. No interview sendo rapaz, gustaba na derrocar. Ahora que son grande miro a folla parroquial. Vente que vamos pa iglesia, que dis que está a reventar. Penso que está rubia comulja, o que xusto se do conta, seguro que era fan de
a la piedra en la chovida. Ay, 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 estarías ti facendo. Ay, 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 saltándote mandamientos. Ay, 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 porque para reconocerlos, ay, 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 ya tienes que ser un experto. Bueno, xente, vamos a ir coa última canción. Sí, temos que acabar, temos que despedirnos. Non podemos durar aquí para sempre. Hai máis murgas que tamén están moi ben, que está esperando para cantar. Total, nesta última canción vamos falar primeiro do programa este de Chicote que veu facer. Non sei se o viste, se o escoitaste, se o... Que veu dicindo que a Meixa de aquí, que non era de aquí, que non... Bueno... cabreámonos un pouco, claro, cabreámonos un pouco porque no Frove temos 1000 depuradoras, 1000 cetáreas e 1000 vamos, somos os reyes do marisco que viéramos a casa a decirnos que, o sea, veu que o restaurante en la cocina, veu que nos nosos restaurantes non había merda nas freidoras e dixo, bueno, pues vou facer un especial sobre a Meixa e así fixo. Vamos despois a falar dos, por Dios, lores, esos radares a 10 por hora que onte iba Robin, outro día iba Robin paseando o can e tiroulle así un pouco de máis e jodeu a multa. Xa hai que ter pouca vergonza, Que non apajou vinda, Despois aquí en Pontevedra non apajou vinda. Sí. Bueno, vamos a falar de todo eso e sin máis vamos a despedirnos. Volver a decir que é sempre un placer como ao mundo vir cantar aquí a Pontevedra, Pador no Pazo da Cultura. Moitas gracias sempre por os vosos aplausos, polas vosas ganas de pasalo ben, de entroido, esperemos que vos gustara. Cote, non é justo a Meixa, non sei por qué. Esta non é de Carri, ten bijote e de Story. Porque non contas toda a historia tal como é. Solo vendes a túa versión deste pobo tan traballador. Cuidado que somos mecos, e con non se meten indios. Se nos falta o respeto, pa Figueira como meco, noso pobo é un exemplo. Pola sanidade xuntámonos, como cando foi do peixo. Vamos xuntos, todo o pueblo. Ponte, aquí os turistas sempre pasan moi ben. Fotos coa Guardia Real, son de Bifiter, non dixo máis. Lores, puxestes os radares, bandarades. Xa non podo salir a correr, porque un paquete me van a meter. Si queres chegar a tempo, un patinete de esos tesquete. Nunca hai aparcamiento, só valores no concello. O importante son os premios, a mellor cidade pa vivir. Temos todo o que queremos, que lle dera caballero. Vai fechando o costureiro e jardando a tela que sobrou. Xa están os disfraces feitos. Xa empezou o voso entroido. Gracias polo voso apoio, por estar sempre aquí con nos. Disfrutemos todos xuntos, polos bares seguiremos. Foi bonito este momento, volveremos a cantar pavos cada ano en febreiro, cando chegue o voso entroido. Leña verde sigue ardendo, leña verde
volveremos. Si fora Paco xa estaba telón, Non sei onde estará Paco, pero o telón non dá fechado, Un saludo a Paco. Mil veces, mas yo nunca quise poner atención. Cuando llegaron los llantos, ya estabas muy dentro de mi corazón. Te esperaba hasta muy tarde, ningún reproche te hacía. Lo más que te preguntaba era que si me quería. Y bajo tus besos por la madrugada, sin que tú supieras la cruz de mi angustia, solía cantar. Te quiero más que a mis ojos, te quiero más que a mi vida, más que al aire que respiro y más que a la madre mía. Que se me paren los pulsos si te dejo de querer, que las campanas me doblen si te falto alguna vez. Eres mi vida y mi muerte, te lo juro, compañero. No debía de quererte, no debía de quererte, y sin embargo te quiero. Pode che dar un bico, Miguel? Oye, puxéstemos pelos de punta, Sí, ai que mono. Mira, Miguel, vas a flipar. Carme, ti tamén, Mira, porque canto tempo levarei eu presentando as murgas? 14 anos, creo. Bueno, e viu todo tipo de xente a verme. Xa o dixen outro día. A miña nai sempre está aí, como a nai da Pantoja. A miña irmá, o meu cuñado, que máis? As miñas amigas, pero vas flipar. Agora non sei se sabes que estou vivindo en Madrid. Bueno, pois viñeron 3 rapazas, que as tes detrás túa, para mirarme en directo, non playback. Mira, a ver, Ana, levántate, Ana. ¡Aplausos! Desde Las Rozas, tío. Flipa, ¡Lucía! Conso! Grazas, chicas. É que estou emocionada. Ti me dirás, Miguel? Si ou non? Non me extraña, Que bueno. Mira, vou dar un paseo porque teño que decir varias cousas. Claro, primeiro de todo. Ai, hola. Que Rabachol, olvideime dicir. Rabachol está maliño. Está a piques de Palmala. Sí, está aí detrás. Hola, José. Despois o miramos a abrir o telón, porque esquecíme. Mirei a Lores, lle cantei tratrá e xa a miña pensamento xa se me vai con Lores. Entón me olvidei. E outra cousa importante, se non José vaime matar, que é o chico que leva o mantemento agora no Pazo, que non se pode beber nin... Eu sí que sou a presentadora, pero... nin beber nin comer dentro do Pazo. Porque mirade pa baixo, as moquetas xa están un pouco escaralladas. E claro, os pobres chicos e chicas da limpeza
pasan un traballo, entón se non vos parece mal, hoxe está cheo, dá gusto miralo así. Se non vos parece mal, pois non tiredes cousiñas, vale? Nin bebedes nin comedes. Despois podes comer o que queirades ao sair. Ben. Bueno, vou seguir saudando xente, a ver, por aquí. Que? Vou subir. Sí, fíxeno ben, é que a mí Lores, encántame. Está tan guapo, ademais, hoxe. Bueno, Carme tamén, Que? Sí, hoxe estou guapa. Pois despois a verás, vas flipar. Teño máis modelitos hoxe, claro, home, veu Lores. Hola, chicos, vou saudar, pero é que está un pouco estreito o traxe. Se me enamora... Aí ven, José escapa xa. Se me enamora el alma, se me enamora. Hola, preciosa. Dime. Mira, dime, guapa. Ai, quero o micro, quere presentar ela. Quere presentar. Oi, pobriña, ainda non morreu. Como imos plantarlle lume ao parjarraco, di? Que... Marisol, a que cantaba. Desde que... non. Marisol. Gústalle Marisol. Marisol a cantante. Desde que llegaste ya no vivo llorando. No, esa non é, coño. Esa é... Ui, perdón. Carallo. Esa é Salomé. Marisol é a de... Como era que lle cantei a Lores tamén? Como era? A ver, alguén que sabe algunha de Marisol, como era, señora? Sí, maravilloso. El que estando contigo me siento feliz. Y cuando te miro. Ay, qué mona. ¡Ole! Pois sí que Marisol, Sí. Que mona. Eu sigo, se non me quito protagonismo, Vou seguir por aquí, se van a poñer unhas pernas de tanto subir e baixar. Onte decíame o meu irmán, non, esta mañá, que fun tomar unha caña. Ai, Josiño, que cansada estou. Home, non paras de baixar e subir escaleiras, como non estar cansada? Hola, chicos. Que tal? Ai, vou seguir, vai. Ai, David, faime unha baixando as escaleiras, cantando a la Pantoja. Vai, vou. Se me enamora el alma, se me enamora. Ai, pero sin o micro. Rafa! Espera, sí. Vale, xa está, porque despois non máis mandas. Total, para qué? Sí, total, despois... Diego, sí. Ai, Diego, pobriño, que está malito. O de Pontevedra Viva. Home, non nos dan pinchos. Está baixo de defensas, Diego. Claro. Ai, xa non digo nada. Bueno, penso que deben estar os seguintes murgueiros. Vou ir por aí para saudar a máis xente que está, que me dixeron. A ver. Hola, María. Que guapa eres, hija. Sempre estás morena, tamén. Pareces Tina Turner. A ver, que está por aquí Víctor tamén. E tamén está Luís, creo que me... Fran, despois vou para arriba, que estás moi lonxe, creo. Despois... A ver, onde está Luís? Luís non o miro. Luís que me deixou o seu local para estrenar eu o microteatro Valiente. Que este ano actuei nun Teatro Madrid, non sei se sabedes, Amigo, con que vos parece que estades a falar? Cuidadito, Home, hola, Víctor, que tal? Outra vez por aquí. Rico. Bueno, sigo. Non veu L'Oreal, tampouco hoxe. Voulle preguntar a Lores, a ver se coñece a L'Oreal. Lores, ti sabes... Ai, non podo, despois, no seguinte, porque xa me dá un aviso. Este aviso é que xa va a empezar a seguinte. Despois... Pilar, aí vou, Pilar. Que Pilar me axuda todos os días, pobre. Que boa, Vamos a todo. Non, muller. Aquí está estreito este. Sí. Menos mal que hoxe vou con falda larga, porque outro día de pirata... Sí, xa me cotillearon. Estos cámaras son moi listos. Bueno,
Con todos vos, o equipo Ja. Pero María, espera que non está. Está ainda non está. Pero non é... A ver... O aviso era... Díxome Pacheco, que é un tío genial. Cando apagueu a luz un pouquiño e suban, ti xa... non están. Bueno, Miguel, o que íamos? Ti coñeces a L'Oreal? Sí. Sí, que ten así o pelo. Que concelleiro do PP? Ah, chamolle L'Oreal vivo luns. É pavero, É gracioso, sí. Pero que está na corporación? Ah, non coñecía. Non sei, L'Oreal, chamolle, porque é pavero. Bueno, vais outra vez. Ai, non, porque voulle facer traballar a Pilar. Non, deixa, sí? Bueno. Bueno, carallo, bueno. Esta non está preparada, ainda que vos pensades que sí, O equipo Ja! Non podo máis. Teño a prótesis esta non vai nada ben. Para facer exercicio, non che vai nada ben. Non vou ter que falar co Dr. Costa porque isto non vai ben. Daqui. Ai. Vai. Eugenio! Como cansa isto? Eugenio! Salúdame sempre! José, xa empezo a notar os achaques da edad. Pero que edad ni que edad? Eu síntome como un bebé. Como un bebé? Pois sí, sin pelo, sin dentes, e acabo de mexar por mí. Vai ao carallo. Antonio! Ei, mira que fa ruido con iso. Bótalle aceite de ballena. Ballena? Ballena esa que está aí deitada, mira pai, non leva máis de 3 abdominales. Pobriña ela. Quedou chamuco dormido neste aparato, Manuel! Pois sí que che quedou dormido, sí, que xa os escuitei roncar 3 veces. Queredes deixar libre un aparato, por Dios, que temos aquí a Oscarina tirando xa, mira as grasiñas todas que ten, que hai que quitarlle estas grasiñas, home. Bueno, si, home, si. Esa como non accidente con Fire vai che apañada. Mirad unha cousa, como xa temos licencia dos aparatos estes, a partir de ahora, 5 euros por aparato. Mira que eso de ratas, por non pajar, eso de esa hostia, Farei gimnasia especial, camiñarei ao parque as mañas. Eu fai anos tiña sonos, agora un sono tonehei, agora un sono tonehei. Moitos anos comigo perdidos, semillón de norino, tamén a crosis e a tope de kilos. Atención, que te sube, coas gimnasias do rei. Madruguei, xa veño de almorzar, agora son casi gimnasia antes que a filla, non sepa que te o rapaz. Os brazos estirarei, as pernas as abrirei, non penses tan mal, che digo, que as terro e as abres na moi ben. Vamos! As veces me daban calambres, era un descontrol. Daba estes 4 aparatos, tiña agujetas, non me daba doblado. Minha muller os probaba, non era eu só. Era parte contenta, sudaba moito, digo calma.
visten los aparatos. Mira qué pernas, que mira qué brazos, mira cómo me puxen, qué pectorales, de todo conseguido a base de esforzo. Ahí está, ahí está. Qué tipo teño xa. El paso xa que miras, mira a ver si a todas a ficha sigue igual. Si nace aquí, si nace alá, así estou eu que estou señal. Que chegos de cabezona, pequeniña xoguetona, e que visificarona. Se así a monitora. Fago máis matroso, non pesando coxo, vou facendo como poida que non son ningún rapaz. Teño que facer meus movimentos en cada un dos aparatos, e activo tanta acción como me quitan o cintrón. Son para activarte en esta sesión, e xirarei o da roda un poquillo. Todos les gusta máis sempre a muller, e xirarei un pouco a cintura, e o meu lumbago eu curarei, eu curarei. Farei o show, e esta gimnasia, non se ven aquí, van así, a senta marcha. Farei o show, e esta gimnasia, non se ven aquí, van así, a senta marcha. A senta marcha, a senta marcha, a senta marcha. Baixa, baixa, senta marcha, esa marcha, así escacha. Mírala, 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 esa da malla. Mírala, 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 esa escaralla. Mírala, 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 esa da malla. Mírala, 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 esa escaralla. Isto vai empezar agora a practicar. Ejercicio para mayores, todos aquí vamos a probar. Todos arriba ya, volveré a sentar. Pero otra vez arriba, palmadilla, coas más. Todos arriba ya, volveré a sentar. Pero otra vez arriba, palmadilla, coas más. Todos a disfrutar, por poderles apuntar. A gimnasia que este año trae aquí o equipo ja. Grazas. Mirade, aquí en Pontevedra temos dous tipos de ratas. As ratas estas todas que por non pagar 5 euros correron como chispas para o micrófono, e as ratas que fala Rafa Domínguez, que hai unha mansión. Pero xa terminaron todas aquí o gaiteiro de Michelena. Se non quedou unha, empezou a tocar, borraron todas. Se vedes algunha, avisade, que hai que contratalo outra vez. Rata como un conexo, dando un paseo coa xente ao lao. Todos corrían, daballes no xo, vendo a comendo un pollicao. Alguén quería a Fran da jungla, ninguén sabía o que facer. Pero escoitouse unha voz moi fina, Rafa Domínguez, chama a Miguel. Hola Miguelito, hola Rafael, pasó por Peregrina, Peregrina eu pasei. Viu vostede a rata non a vi. Fai algo Miguelito, farei no Rafael. Rafa dixo eu el paseo, buscades
Mira unha cousa, unha pregunta. Que vos parece mellor adornos da Navidad? Os de Pontevedra ou os de Vigo de Caballero? Os de Vigo, que decides? Como os de Vigo? Vamos a ver. Nós aquí temos na Alameda tirolina. Vale? Unha tirolina impresionante. Depois temos na pista de xeo, cars, churros de Jaliano, que non fallan todo o ano. E ainda por riba, por onde pensades vos que aterrizan os avións en Vigo? Polo abeto da Peregrina, carallo. Logo pensades, menuda lucería ten. Pois aí xa están os avións todos. Caballero, el vaya máis co alumbrado. Mentres tanto aquí Lores foi elo iluminado e manda por la herrería o mesmo abeto tuneado. A ver, caballero, vaya Nadal, caballero, falan de Vigo, Lores presume de abeto. Abeto a noria segura, 60 metros de altura. Pista de xeo aquí Lores, 60 puntos de sutura. E cos churros Galiano, cago coa noria este ano. A ver, caballero, vaya Nadal, caballero, falan de Vigo, Lores presume de abeto. 20 cañóns van a neve, en Vigo polo Nadal. Pero Lores insiste, non é medioambiental, e dinos idea por ela, a forcarei ao final. A ver, caballero, vaya Nadal, caballero, falan de Vigo, Lores presume de abeto. A ver, non podo acelerar, estamos a local. Avisados, donadas coña multas, alternazo no récord. E a ver, non sei que vou facer, adiantome. Era Lores, o Alfa por Riestra, esa prisa me despista. Dime cando, bestia 10 por hora, agora pensa Lores en poñer o radar para ti. Ahora, mientras preparamos todo o tema ese de Mingo Rubio, saborixemos onte, que si estábamos hoxe aquí, que unha sorpresa timos esperando para vos. Mientras damos entrada a estes que se están preparando, esta sorpresa, así falando do radar, que outro día, alcalde, hai que subir o 10 por hora, porque outro día pasou o Parrulo nun patinete, parou na local, alto, ¿y por qué me ha parado? Dice, me venías, Parrulo, venías a 15 por hora por aquí. ¿No viste la señal? No, la señal sí que la vi. Lo que no vi fue al radar. Volando, Flamingo Rubio volando, 1000 seguidores mientras tanto cantaban el cara al sol. No entiendo
allí enterrados, el valle queda conmemorado. En tanto tiempo es normal, con tanta vida social. Pienso todo el día en la luz del día. Me mueve las piernas, me mueve los pies, me pone la cabeza, la gorra del revés. Saludo con la mano y digo que ha pasado. Seguro que me quieren para otro golpe de estado, para otro golpe de estado. Toda mi vida fui general. El caudillo Franco yo me hice llamar. Darme respeto, dignidad. Pues yo hecho polvo me fueron a desahuciar. No me dio tiempo ni a saludar a esos fans que no paraban de gritar. Hoy a mi nieto por ahí se irá, que de tierra el pobre abuelo alto está. Al momento pensé estos querrán que ponga orden al conflicto catalán. Viendo el tejero me puse a rezar, como diga el suelo sin yo aún aterrizar. Quedé más tranquilo sin ir a mediar, y eso que alguien dijo sale a acojonar. La ley de memoria histórica está, así que ahora a mí no molestarme más. Y esto dice todos, todos, todo el auditorio. Estaba muerto, lo hemos resucitado. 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 Bueno, veña, xa está ben de resurreccións por hoxe. Aquí liaron as de almas veganas. Dios mío querido, menos mal que as galiñas miña nai xa están todas no psicólogo, todas. Ahora non poñen os jueves, porque si foi a jalo antes, que se foi a galiña, que se as violan, menos mal que temos un jalo encantador que as enamora a todas. Buah, sabedes. As de alma vegana dixeron que o jalo é un violador, que monta moitas galiñas que non queren ter relacións, e fainas poñer os huevos que despois comemos nós. Eu jalo agora, non as viola, as enamora e se volven tolas. Elas invita a un prato de millo, elles preguntan se queren ter un fillo. Despois métese coa pesca cos peixes, sufren todas con nós, que teñen tamén sentimentos na miña cara, ficaban dos. Aí veñen dúas correndo que lles quitaran duelo por Dios. Miro pra elas, cheas de piercings, tres no narices e tenas orellas, almas veganas, non ser tan finas, os meus azos son piercings das lubinas. Vamos a seguir con outro tema que nos afecta a todos, vale? Cando vades pola zona e tal en día de peñas, os rapaces coas pistolas, e eu perdo todo eso, todos aí os vómitos, a basura. Pero, que pasa se é un día de boda e temos que ir á boda? Dios mío, eso foi un caso real, pasounos aquí, vais a ver como esquivaba a miña tía, Dios mío, para ir á iglesia, eso que a tía correu tanto, nunca correu tanto na miña vida, Dios mío, para ir á iglesia. Era azul, era un día de boda, con toda estaba chea, la iglesia esperaba me papo, vaya Cristo de verano, con peñas no andaba chezado, corriendo
boda jurada, cruzando Gutiérrez Mellado. Eran cerca das 3 e fora un grupo de niñatos, un xogaba coa pistola, xusto cruzando me daba, era un neno de papá, disparando me salpicaba, viño tinto ou sangría, quedei alucinada. A boda en Santa María de Parva pasei por ali, puxeronme perdida, e ainda se rían de mí, e ainda se rían de mí. Que non sei para que estamos con tenedores, se empeñas nas calles non se recicla, que leva zapatos con tacones, e ia esquivando o beso toda mi vida. Deixando os besos en cada esquina, ai, besando alcohol e non o beso verde contamina. Ai, o calor cheira non la nega e sempre que vomita. Ai, ese foi o daño e a bella se peregrina. Ai, así borrachos noite e día. Paseas por la zona media tarde en Pontevedra, podes darte por pringao, porque estás en toda chea de rapaces en plena juega. Sen ninguna pistoliña salpicouche desa mezcla que lle fan. Vente pa' acá, vente pa' acá, vente pa' acá. E se paseas por la zona media tarde en Pontevedra, podes darte por pringao, porque estás en toda chea de rapaces en plena juega. Sen ninguna pistoliña salpicouche esa mezcla que le fan. Vente pa' acá, vente pa' acá, vente pa' acá. Bueno, ahora vamos un pouco con cánticos de taberna, recuperamos esa tradición de cánticos de taberna, donde facemos unha cantiga ao submarino de Aldán, ao pelo de Sarandeses, e tamén aquí ao de Ciudadanos, Albert Rivera. A ver se vos gusta. Miña boa soltou pola boca, ven por Aldán submarino de coca. Centos de fardos de cocaína, vía na praia non era salfina. Os misilóns abríanse solos, os reverenzos abríanse tolos. E miña boa chupando pardeles, e aí nadando Aldán a placer. E pousa, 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 non se chocora probar esa cousa. E pousa, pousa, siña, que miña boa xa está pasariña. E pousa, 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 non se chocora probar esa cousa. E pousa, pousa, siña, que miña boa xa está pasariña. Sarandeses empeza a percarga, foi a Madrid a ver se la salva. Sarandeses saiu de Madrid facendo un inxerto e diso non fala. Na súa cala puxeron teus pelos que talan os meus con esquexa dos huevos. Agora presumo, alguén me comenta, con tres pelos xa fai unha trenza. E pousa, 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 non poñas máis que ves esa cousa. E pousa, pousa, siña, destapas o pene unha peniña. E pousa, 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 non poñas máis que ves esa cousa. E pousa, pousa, siña, destapas o pene unha peniña. Di que Malú e Ver Rivera van ter un fillo sen tempo non era. Que Rivera deixou Ciudadanos sobre la tiña algo entre manos. Que che verá cantando Malú, bailando que niño listando yo cu. E ti Rivera que che espera, deixas en alas e te pasas a pera. E pousa, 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 Albert Rivera con toda cousa. E pousa, pousa, siña, o con Malú te outra meniña. E pousa, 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 Albert Rivera con toda cousa. E pousa, pousa, siña, o con Malú te outra meniña. Bueno, ahora vamos xa con temas maiores, temas de dos rombos. Os rapaces, por favor, que tapen as orellas, vale?
A ver, este vai un tema así relacionado con que un amigo mecánico noso, pois claro, o home, pois, se chega a casa e ten ganas de leria. E a muller sempre lle pon, bueno, xe dame a cabeza, mañan, aí non pode, tal. E o home enterouse polo periódico que había un club de alterne que daban churrasco. E tiña unha fame negra e dixo, bueno, pois se non teño unha cosa, teño outra. Non vou comer churrasco, carallo. O que pasou contámoslo agora. Traballa para a Volkswagen, eche un manitas mecánico bo. Pásache os días debaixo dos coches, que cheo de grasa me cheja por Dios. Cando imos pa cama, a min dame cousa, quere botarme un kiki e me fajo o avión. Segue cheirando a grasa e dou media volta, facéndome a sorda nun lado do colchón. Iso me enfada, dime na cama, ti si tes grasa succión, con tanto viste con guarnición. Iso me enfada, digolle en cama, a grasa que teño un lampón, en chavera a ti toda semana. Menudas noticias son temas tabú, dándome churrasco en algún puticlub. Comer ali churrasco nadie se imagina, dando de primeiro a meixada fina. De pronto me vin por ali xa pasara, Alberto Chicote o local inspeccionara, que probara todo o churrasco da barra, dándolle un mordisco e despois informaba. Estaba arisco, estaba disco, fixeran con agua do pito un pucheiro de caldo de marisco. E vaya fisco, e vaya fisco, ameixa toda ilegal, procedente do norte de Portugal. Pero fala máis alto, pégate o micro. Eu que teño que facer para enamorar unha rapaza de 40 anos? Que aparato teño que usar? Home, pois é fácil, mira, o que está de mola. O Satisfyer, este que che ven por aquí. Mira, ven para cá. Con esto vas mallao, regalo seguro. Agostaronse en Navidad, mira. Ten dúas velocidades, por lo menos este, que é o XXL. Mira, ten o más que é un on. O on empeza a succión. Dalle, toc, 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 toc. Eso. E agora, pois, ten esta velocidade aquí abaixo, que esta velocidade de estar. Aquí xa cando empeza a mullar mexar. Aquí xa, dalle. Aquí xa. Muller, voy a enseñar este Satisfyer que traigo para ti. Aprenderás a usarlo, los hay que se esgotaron, están arrasando. Produce unos orgasmos que paran muy feliz, funciona, no lastima, ante el vestido arrimas, un movimiento gritas. ¡Oh! Este es Satisfyer que traigo para ti, así, así, acerca tu vagina, así, así. Verás como suspiras, así, así, sin no gusta intenso. Este es Satisfyer que traigo para ti. Juntos, juntos, me ven dos orgasmos. Juntos, juntos, con esto estoy sudando. Juntos, juntos, creo que estoy mechando. Tráeme un pañal que este aparato es brutal.
rimas, un movimento gritas. Es que o Satisfyer que traio para ti. Así, así, acerca a tua avenida. Así, así, verás como suspiras. Así, así, si ton gusta tu intenso. Es que o Satisfyer que traio para ti. Xuntos, xuntos, me veñen dos orgasmos. Xuntos, xuntos, con isto estou sudando. Xuntos, xuntos, creo que estou mexando. Quereme un pañal que está para tu eructar. Bueno, gracias. Un año más, el equipo JA se despide de todos ustedes, deseando que, bueno, ese tiempo de espera, que os haya merecido la pena. Nosotros contentos de estar un año más participando en este gran concurso de murgas, que ya lo dije, que es un nivel impresionante y ya no se sabe lo que inventar. Recordar a tres compañeros que no están con nosotros, Jacobo, Carlos y Frey, que están hoy por ahí abajo, que es compañeros que hoy no pudieron estar con nosotros. Fuertes aplausos. Y nada, y a las demás murgas también por hacer grande este certamen. Nos vemos para el año. Gracias, equipo JA. Venga todo el mundo, que hay que estar bien preparados. Esta noche toca el cantar acompañados. Ya tenemos frase para hacer final glorioso. Cantamos todos juntos al deporte, este me apunto. Cantamos todos juntos al deporte, este me apunto. ¡Arriba! Es la hora, es la hora. Es la hora de acabar. Toca, toca, palmas, palmas. Y acabamos y no hay más. Gracias por su asistencia. Y a las murgas que aquí están. Que volvamos siempre juntos. A cantar y a disfrutar. Se va el equipo JA. Oh, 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 acabó su actuación. Oh, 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 ahora toca descansar. Oh, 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 este aplauso es para ustedes de la murga equipo JA. Aplausos para o equipo JA. Aplausos para o equipo JA. Esta noche cambiará mi vida. No quiero ser ya más abandonada. Cuántas lágrimas he derramado, cuántos besos he desperdiciado. Él decía que era culpa mía, que añoraba yo su libertad. Yo le dije, si no estás tú, ¿qué voy a hacer si no estás tú? He sabido que es peligroso decir siempre la verdad. Si un día te has sentido enamorada, no digas que lo quieres, déjalo. Yo le dije, si no estás tú, ¿qué voy a hacer si no estás tú? He sabido que es peligroso decir siempre la verdad. Por eso aquí tengo yo esta fiesta, pero sin ti. Ah, bueno. Y ya está. Qué fantástica, fantástica esta fiesta. Qué fantástica, fantástica esta fiesta. Esta fiesta con amigos y sin ti.
Oye, senta, que está Rafaela en el escenario. En esta noche ya estoy muy contenta. Ha parecido lo que yo esperaba. Me ha mirado con los ojos tiernos, no se parecía nada a él. Y me ha dicho que era culpa suya, al diablo con la libertad. Yo le dije, si no estás tú, ¿qué voy a hacer si no estás tú? He sabido que es peligroso decir siempre la verdad. Si un día te has sentido enamorada, no digas que lo quieres, cámbialo. A ver, non escoito palmas. Home, que agora teño que dar para atrás. Tengo yo esta fiesta, pero... Ahí vai. Fiesta, qué fantástica, fantástica esta fiesta. Qué fantástica, fantástica esta fiesta. Esta fiesta con amigos y sin ti. ¡Más fuerte! Mire, Miguel marchó. Si un día te has sentido enamorada, no digas que lo quieres, cámbialo. Yo le dije, si no estás tú, ¿qué voy a hacer si no estás tú? He sabido que es peligroso decir siempre la verdad. Por eso aquí tengo yo esta fiesta, pero sin ti. Fiesta, qué fantástica, fantástica esta fiesta. Qué fantástica, fantástica esta fiesta. Esta fiesta donde descubrí su amor. Fiesta, qué fantástica, fantástica esta fiesta. Qué fantástica, fantástica esta fiesta. Esta fiesta donde descubrí su amor. ¡Olé! Eu dixen, apagada a luz de sala e enfocademe a min solo. Bueno, non pasa nada. Teño un 10 na puntuación. Eu podería gañar o certame de Burgas perfectamente. Digo, Pacheco, pon a luz de sala. Pilar, mira. Agradecida y emocionada, solamente puedo decir gracias por venir. Ven, espera, vou posar a chica, señor. Así como Rafaela. E si fuera? Era aquel programa que tiña. E si fuera? Repito, non se pode comer na sala. Nin traer café. A que non, señor? Cubatas tampouco. Nin outro que iba polo whisky onte. David, sacaches boas fotos. Si queres repito, Si, o pase tipo Rafaela, veña. Así teño book. Va. Que pesadas son, Xa está. Sigo por aquí. Que tal as murgas? O están pasando ben? Baixo máis? Mais que antes, non creo. Antes de Andaluza estaba guapa. Agora oi de Rafaela Carrá. Rumores, rumores. Porque tenía unha mujer. Xa sei. A ver, vou armala mentras, como hai que facer tempo. A ver, vou poñerme aquí. Eu vou decir, porque tenía unha mujer. E todos levantades a man e decís... Vale. A ver, vou poñer aí, porque así miro ben. Estades preparados? A ver, como tendes que facer? Pero máis forte o grito. Que foron a mexer xa? Estades evacuando? Bueno, hoxe aínda, pero onte estaba eu actuando e todo a xente... Eu non sei se iban a Hijos de Rivera ou que iban directamente a mear. Flipa aí. Bueno, pero hoxe non. Claro, hoxe como está Lores, todos queredes quedar ben con él. Pero comigo pasades. E de xa mexer non vos importa nada. No, que vamos a facer? Que dolor, que dolor. Espera, tranquila, Marta. A ver. Eu vou dicir, porque tenía unha mujer. Fatal. Que? Ah, vale, que non me enfocaban, claro. Máis forte, a ver, eu non podo sentir moito porque senón... Tal, pero a ver. Arriba as mans.
Esto es un atraco, nena. Ben, e agora, para os lados, dereita, esquerda. Que dolor, que dolor. Vale, bo ensayo. A ver, Lucía, non te enteras, tía. Facen así. Así, esquerda, Carme, esquerda, dereita. Oi, o Guillo, o yogurito Pepe, whatsappeando. Guarda o móvil. Aquí sí. Aí está Pilar. Pilar, xa estás falando. E que non paras, tía. Ah, sí, estou guapa, como de Rafaela. Que mona, sempre está piropeándome. Mañán invítese unha caña na herrería. Non, mellor na Eleña. Gústame máis, na ferrería. Bueno. É que se fago así, igual... A ver, vou facer o movimento. ¿Cuál es mi cámara? Vale, a ver si non me cae peluca. Pero abaixo, sí, abaixo. Aí vou. Fiesta. Me cae para atrás, sí, cae. No, mellor non fago. Bueno, a ver. Porque tenía una mujer dentro de un armario. Porque tenía una mujer dentro de un armario. El pobrecito decía... No, xa non me acordo máis. Sebastián, que? Non fixeches que dolor? Repetimos. Sí, mellor será, non, señor? Que? Vaya a mexear. Pobriña. Pero rápido, que van a empezar a seguinte murga. Corra, por aí non é o baño, muller é por ali. Non se entera. Onde vai por ali? Esta non va a baño, a saber. Vai a sacar o móvil e por Amazon vai a comprar o Satisfachere. Para que non cotille a amiga. Foi para ali, non foi para lá, que o baño. Ele sigue. Eu actuando, a xente paseando, as murgas tocando, é acojonante. Bueno, sigo. Porque tenía una mujer. Ai, mira Shakira, espera, ahora vais a cagar. Espera. Señora. Oiga, moi ben, o do momento de cu, Eso que fixe, a ver, levántese. Sí, mira, moi ben. Parecía Shakira. Sube. Veña, suba, que fixo moi ben. Así, momento de cu. Suba un momento, que fixo moi ben, Ai, ten vergoña, fixo así, que dolor. A ver, bueno, moi ben eso, porque tenía... Explota, que explota. Eso tamén mola. Que está cotillando vostede? Sí, e a decirlle algo a muller. Ah, mira. Vamos a quitar unha foto. Diga 33. Bueno, paseo por aquí porque como... Toni, estou guapa hoxe. Sí, pero de que vou? Sabes de que vou? Este non se entera de nada. É como o camarero de Malasaña, que non sabía quen era Tina Turner. A ver, quen son eu? Pero fala forte, home. Espera, que está Joaquín, sal, que me ten que facer unha foto. Ven. Ui, outro Satisfachere. Bueno, sigo subindo porque estes aínda teñen para rato. A seguinte murga. Mira, vou saudar a alguén. Porque resulta que eu baixo e subo tamén as escaleiras e con tanto glamour porque estive no equipo de atletismo desta nosa cidade, a ximnástica. Entón tiña unha entrenadora fantástica que se... Agora esperade, que vou saudar a bici, Home, tanto baixar e subir. Xa están, bueno, sí, pero vou saudar, Pablo. Tiña unha entrenadora fantástica que se chamaba Bici e que me está mirando para a tele. Bici, un bico, grazas por entrenarme tamén. Mira que estilazo baixando, subindo as escaleiras. Mira, Bici. Mira. Isto é estilo. E ademais son contos. Paco. Agora teñen prisa, carallo. Aquí sí, Rafa. Rafa, mandachesme esa foto, salía bonica. @hotmail.com. Ai, hola, Luis, despois, agora se non me riñen, despois vou a por ti. Ben. Aí vou, Pilar. Ti tranquila, que miras, estou entrenada. Fixe marcha atlética, Como Jordi Llopart. Ai, que mono. Os seus pés?
Agora voume cambiar. Miguel! Ui, Miguel whatsappeando. Miguel, voume cambiar agora de outra cousa. Non, era a mesma, pero con outro modelito. A ver. Ostras, espera. É Colina Morgan. Ah, sí. Con todos vos, Valdolere. Comunico a plaza de Velutino, gracias ás miñas trampas, quedou regalizada. Pero temos outra peor. Trátase dunha especie invasora que non hai maneira de destruíla, como xa puxen no meu Facebook. Non se sabe se son alienígenas ou extraterrestres. Moito cuidado. Vino despois do campo da festa do Cabadelo, pasando a casa de Ruibal e Margarita, hai un paso cebrado pintado. Incluso tuve que aparcar o meu coche que se me atravesaron diante. Marchei dali cajando hostias. Eu son vegano porque ela quixo así, porque non me apetecía discutir. Dime, tía, que merda sabe o brócoli. Eu son vegano, xa me empezo a convencer. Di que a fruta é mellor que un bistec, pero o corpo non o quere comprender. Vanse acabar as tapas do bar, os callos que fai miña sogra. Despois de chollar pra casa sen parar, sobraron de onte dúas alcachofas, sen sabor concedor, pero feitas con amor. Agora que fajo eu, co que me gusta a min comer, o verde non che me vai ben. Espero que non se entere a muller. A mí me gusta el flow de la remolacha, me la como así, que festín y como empacha. A mí me gusta el flow de la remolacha, me la como así, que festín y como empacha. Písala, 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 la remolacha. Písala, písala, písala. ¡Vámonos! Dale a tu cuerpo al día una berenjena, que tu cuerpo agradece que comas cosa buena. Dale a tu cuerpo al día una berenjena. Eu xa non se como carne, quiteime do chuleto, fajo a dieta da cachofa e adelgacei un montón. 4 días con acelgas e 2 con melocotón. Viva a vida do vegano, mira que feliz estou. Se coge el mango, se lava el mango, se pela el mango, se corta el mango, se chupa el mango, se tira el mango. Y el cuerpo relajado, relajado, relajado. Y el cuerpo relajado, relajado, relajado. Y el cuerpo relajado, relajado, relajado. Onte probei o cuscús, valientes son, con quinoa, aguacates, máis arroz. Que malo estou, ai Jesús, que situación
non aguanto, vou ao baño con perdón. Ocupado. Empeza cun apretón, volve outro reto tijón, e eu fajo de tripas corazón. Xa me está caendo o sudor, vou sufrir un reventón, e isto nunca pasou con chuletón. Desde que me quitei as frituras, tamén esas comidas basura, para mellorar esta figura, porque ser vegano é unha finura. Se de noite pido un gin tonic con verdura, cando quero fumar un pitillo con verdura, a donde vou tomar unhas cañas na verdura. Se de noite xogamos na cama, malamente. Cando eu casei eu podía comer de todo, teña carne, pepitoria e centolos. Fume engordado, almonada exagerado, uns quilillos na valija e outros por aquí no lado. Agora o conto vai cambiando cada ano, non pensedes que me obligan, eche amor de vegano. Eu gosto de papar hamburguesas De lentellas. Eu gosto de papar parrilladas De acelgas. Eu gosto de papar o que diga miña nena. Eu xa non che teño sangre, teño che leite de avena. Eu gosto de papar hamburguesas De lentellas. Eu gosto de papar parrilladas De acelgas. Eu gosto de papar o que diga miña nena. Eu xa non che teño sangre, teño che leite de avena. Esto está durado de tanta verdura, hasta o carallo de ser un cabalo. Quiero comer carne a ver o que dura. Esta moda de ser un vegano, esto está durado de tanta verdura, hasta o carallo de ser un cabalo. Quiero comer carne a ver o que dura. Esta moda de ser un vegano. Somos veganos, o lunes faltábanos proteína, pero hoxe non veu a muller, puxémonos de churrasco hasta aquí. Teño unha sobredosis de proteína que non podo con ela. Bueno, boas noites. Somos unha murga do Valdo Lérez, unha murga nacional e internacional, así que boas noites, buenas noches, ou como dirían en inglés, como se diría en inglés, sabes como se dice? No. Welcome to Rías Baixas. Bueno, nós somos veganos, pero eso todo... No. Tuvemos suerte que deixamos a muller na casa, que é a que nos obliga. Tuvemos xa comendo os pinchos e todo. Tuvemos moita suerte porque podemos comelos todos, porque como dixéramos que eran pinchos veganos, non nos veu joder Manolito el guapo. Dixeronlle que era verdura, non se acercou. Que tipo, bueno. Pois nada, a muller non veu porque dixémoslle que non pasáramos á final, dixémoslle nós. A final son todo murjas do Grove, e creeu, non? Non sei por qué. Pero bueno. En fin, un consello, non vos fagades veganos, nos fixémonos veganos para ligar máis pensando que o sexo iba a ser mellor, pero para nada. É peor. Pois claro, ela como non come nin salchicha nin huevos, e a non nos deixa comer bacalao, estamos a dúas velas. Pero bueno, xa nos conformamos, porque total, ¿para qué? ¿Verdad? Así que veña, vamos alá. Se o coronavirus chega aquí a Pontevedra, agora mismo xa me vou a preparar. As mascarillas agotadas xa non quedan, un tanga nas orellas e non me vai pillar. Total, para que me vou a preocupar, as cousas como veñen témolas que tomar. Se o Concello sabe que hai 13 murgas, 7 nun día, eso é unha barbaridade. Me podería desfacelo en 3 días, o xurado desperto non estaría mal. Total, para que me voy a preocupar, as cousas como veñen, témolas que tomar. Se un dibuixante espincha un loro na parede, ponlle unha cinta americana, xa ves tú. Dome unha idea, vou falar de sarandeses. Total, para que me vou a preocupar, as cosas como veñen, témolas que tomar.
Vai, vai. A nosa ponte máis antiga en Pontevedra está de obras e agora lle poñen luz. Coa barandilla e todo ese lucerío parece a entrada de calquer puticlub. Total, para que me vou a preocupar? As cosas como veñen, témolas que tomar. Se vas andando con prisa na peregrina, non te despistes, controla a velocidade. A miña abuela que chegaba tarde a misa parece unha coña, saltoulle o radar. Total, para que me vou a preocupar? As cosas como veñen, témolas que tomar. Total, para que me vou a preocupar? As cosas como veñen, témolas que tomar. Bueno, Pontevedra, non somos veganos, pero como faltábanos un pouco po título superior de gilipollas, dixemos, vamos ser influencers, vamos sacar o FP2 de influencer. E para influencer trouxemos a un gran influencer que coñecido de moitos vós, que é Víctor de Sabarís, que está con nós esta noite. Un aplauso para él. Como presidente da Comisión de Festas non tuvo tempo a patrocinar a festa, pediu-me a min de favor se lle podía facer un vídeo. Eu encantado, sen problemas. Incluso vou publicar no meu Facebook. Como vedes, xa me truxo o cartel da festa. Vou non ler. O sábado, día 30 de febreiro deste ano 22.000, celébrase a festa da Virxen dos Dolores. Ás 10 da mañá farán unha alborada o grupo de jaitas Os Empalmados de Ponte Caldelas. Despois haberá unha laconada. De lacón, nada. E incluso se rifará un Satisfyer. E para terminar, teremos un grupo do Grove, que non se sabe se é un grupo ou unha orquesta. Son os tres triges. Incluso me di o presidente da comisión que vai haber unha gran carpa. Xa que son vegano, voume facer influencer, porque está de moda poñer todo en internet. Sacolle 1000 fotos ao meu plato de comida. Se me vira miña nai, xa tiña 2 hostias en riba. Entro ao restaurante, digo que son influencer. Teño seguidores e vai no ver moita xente. Entonces me dice o dono de ali, pásame pra fora, salme de aquí. Hai que ver o mundo, está cheo de delincuentes. Ti non eres influencer, eres parvo rapaz, pero agora sabe o máis xente. Non podo con tanto verde, eu quero carne, tiro a toalla, xa estou cansado. E cando salgo de marcha, solo hai nabos, nabos e nabos. Levo pouco tempo con isto do veganismo, sacolle proveito porque aparento máis fino. Cáeseme a baba
por unha boa chuleta. Son un vegano máis falso que o abrazo de Pedro Sánchez e o Coletas. Se como quinoa, despois vou polo McDonald's. Cando ceo soja, a barriga non perdoa. Pero é que teño que aparentar ir con moito xeito e disimular, porque ser vegano dá moita categoría. Cando non me mira nadie, lambos cristales das carnicerías. Non podo con tanto verde, eu quero carne, tiro a toalla, xa estou cansado. E cando salgo de marcha, solo hai nabos, nabos e nabos. Bueno, Pontevedra, a tope de proteína, temos que falar un pouquiño do gobierno, verdad que sí? Fijaste, no gobierno este que hai agora, me cago en diola. Hai máis xente que nunha comparsa do jorobe, chico. Bueno, Greta, que veu con nós, un aplauso para ela. Tuvo que vir andando, non puido vir no barco porque non lle dá o calado da ría. Que, por certo, con tanto Satisfyer que desvidou polo pazo estes días, Lore, xa podíamos dragar a ría, macho, de tanto chupar entre todos. Acabábamos de dragar a ría antes que os chinos de construir hospital, Veña a chupar igual. En fin, como idea, vale? En fin, eso, que vamos a falar do goberno, veña. Desde Pontevedra hasta los del EP, todo el mundo sabe que el gobierno nos miente. Desde Pontevedra hasta los del EP, todo el mundo sabe que el gobierno nos miente. Ahora vienen estos del PP reclamando de una vez que sea gratis la autopista. Cuando estaban ellos en Madrid, esto es lo que hacían. Y lo que faltaba por oír, que también lo reclamó aquí en Pontevedra Rafa. Anda, Rafa, no me jodas, lo tuyo es andar de tapas. Cuando parecía que por fin esto iba a ser normal, después de 2 elecciones, aparece el tonto de Abascal con el pin de los cojones. Otra va diciendo por ahí que mis hijos no son míos, que son hijos del Estado. Ahora que salen del cole, ve y ministra tú a buscarlos. ¡Vámonos! Desde Pontevedra hasta los del EP, todo el mundo sabe que el gobierno nos miente. Cuando dije digo, digo Diego, digo Diego y dije digo, así habla Pedro Sánchez. Con Podemos no dormía tranquilo, ahora le cuesta despertarse. Cuando vicepresidentes hay ministerios inventados que antes no existían. Para que Pablo Iglesias aplauda la monarquía. Hay que ver que suma rapidez, los chinos han construido un hospital solo en 10 días. Pero han tardado un poco más que el polvo de Estefanía. ¡Estefanía! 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 Y lo que tenemos por aquí con Milores y Feijóo no se ponen de acuerdo. Llevan más de 8 años a vueltas con Montecelo. Desde Pontevedra hasta los del EP, todo el mundo sabe que el gobierno nos miente. Desde Pontevedra hasta los del EP, todo el mundo sabe que el gobierno nos miente. Vamos. Dios, que ganas de un churrasco ahora. Vamos, pues dame baixando proteína xa. Oh, vamos a dedicar unha canción a nosa fonte de inspiración principal, que está en primeira fila, o noso querido Lores. Está aí lendo, pon as gafas de ler, coño. Estaba explicando Carmela Silva quen era Estefanía. Pero que pasa, tú non sabes quen é Estefanía, ti en que mundo vives, muchacho? Non miras a televisión, está a Carmela Silva aí dicindo Estefanía é unha que foi ali a unha isla e o mozo tracatrapi. Bueno, o que vamos, Lores, que estamos moi preocupados por él, porque antes das eleccións municipales debeu ter unha infección de peito tal, porque andaba co peito máis hinchao que a cabeza, que mira que é difícil, porque as encuestas dabanlle maioría absoluta. O hostiazo que levou despois, manda carallo tamén,
Así lle quedou a cara de avinagrao, Lores. Tes cara de, coño, de ter ardores. Pois mira, contra os ardores traemos un consello dun recentemente incorporado veciño a Galicia que é Su Majestad el Rei Juan Carlos o Rei Emérito. Me llena de orgullo y satisfacción en estos momentos tan duros y difíciles para la monarquía poder estar en Pontevedra. Pues le voy a dar un pequeño consejo a Lores. Para los ardores, sal de frutas. Yo salía mucho de frutas. Hasta que me pilló Sofía. Y ahora me cogí un pisito de soltero en Chancencio, cerca del Burger King. Allí tú puedes ser el rey. Y recuerda, coge siempre la mascarilla. La más baratilla es un problema. Ya sabes que el sexo mejora a partir de los 50. Y a partir de los 100 euros ya no te cuento. Ay, mi Lores, ¿por qué te está mala cara? Ay, mi Lores, parece que tes ardores. Cando dis que en Pontevedra moitos coches ainda queda moita contaminación. Inda falando galego temos que aprender primeiro o idioma do peatón. Bótalle peito, mi Lores, cando vais a dormar con ese ti queiras aparcar. Deixa o coche no recinto, inda que chova outro ne. Vaite pro concello andar. Ai, mi Lores, por que te está mala cara? Ai, mi Lores, parece que tes ardores. Ti vas polo mundo inteiro percorrendo 1000 carreiros con peito ben levantado. Non te importa que pregunten de onde salen os cartos de todo o que tes viaxado. O que faz por Pontevedra temos que reconocer o que tío faz de corazón. Pero mira polo resto de parroquias e aldeas, non me seas cabezón. Ai, mi Lores, por que te está mala cara? Ai, mi Lores, parece que tes ardores. Quero te ver, viaxando por Tomece, por Campaño tamén. Quero te ver, cuidando a Pontevedra e as parroquias tamén. Quero te ver, viaxando por Placeres e por Xeve tamén. Quero te ver, cuidando Pontevedra, mi Lores, mi Lores. ¿Dónde está Rafael? Rafa o do PP anda metido nos bares. E o que ten que facer tamén nas redes sociales. Agora dentro dun mes vai sacar a Rafaneta para poñer vos cafés. Pete un mes de Pontevedra subido nun composteiro ou sentado na calzada. Aí algo se pasou desa neurona cruzada. Aí algo se pasou desa neurona cruzada. Subido nun composteiro ou sentado na calzada. Aí algo se pasou desa neurona cruzada. Porque non é moi normal o que estás facendo, Rafa. Bueno, señores y señoras, estamos agotando nuestro tiempo.
Quería empezar por moitas cousas, pero vou empezar pola seguinte. Este ano fomos 13 murgas, que eu sei que foi moi pesado, moi largo, moi tedioso, pero eu de corazón aos nosos amigos PTVs, os naveiros, os de Noalla, os arrumbados, os 13 somos finalistas desde Carnaval, porque os 13 levantamos o Festival de Murgas. Señores do Concello, o ano que ven quedamos 2 meses antes e falamos un pouquiño para non estar aquí o Correi Urco caendo o moco e a baba por un lado, a outro por aquí e así, e todos ben despertiños, vale? Bueno, pois, que locura isto do Carnaval. Llegó a la investidura, en el saludo a los reyes de España, hubo un momento que se le puso dura. Estoy hablando de la silla y su palanca. Debió atascarse y pasó muy deprisa. No hubo parada a gran velocidad. Dicen que Lores habló con Don Felipe y dijo Lores 4 lomos y ya está. Y qué locura, locura, locura. Y qué locura cuando llega febrero. Y tú me curas, me curas, me curas. Me curas cuando te veo sonriendo. Y paseando iba el Papa Francisco, cuando del brazo lo agarra una china. Él entendió que había más peligro que si ahora se sube aquí Sabina. Armó el brazo con su fuerza divina y lo bajó dándole a la condenada. Llámale bote o llámale porrazo, yo le diría una hostia consagrada. Y qué locura, locura, locura. Y qué locura cuando llega febrero. Y tú me curas, me curas, me curas. Me curas cuando te veo sonriendo. En el desfile de las Fuerzas Armadas deberían tener mucho cuidado. Están perdiendo tanta audiencia como miembros va perdiendo ciudadanos. Este año ha sido trending topic, un porrazo con una banderola. Al rey Felipe no le pareció raro, en esta escuela son de abrazar farolas. Y qué locura, locura, locura. Y qué locura cuando llega febrero. Y tú me curas, me curas, me curas. Me curas cuando te veo sonriendo. Y qué locura, locura, locura. Y qué locura cuando llega febrero. Y tú me curas, me curas, me curas. Y yo curarme no quiero. Y yo curarme no quiero. Y yo curarme no quiero. Pontevedra, moitísimas gracias por todo, foi un placer, como decía Johnny, para nós compartir escenario con 13 agrupacións. Todos somos gañadores, para nós o máximo premio é estar aquí na final. Graciñas e ata o ano que ven. Y hasta aquí hemos llegado esta noche y aquí se termina nuestra función. Un saludo a nuestros amigos burgueros y por supuesto a ustedes, gracias de corazón. Yo digo así una vez más y que viva el carnaval. Yo digo así una vez más y que viva el carnaval. Yo digo así
se retiran con súas verduras, cebolas, allos, cenorias, escarolas. Si acaso se acaba el mundo, todo el tiempo de aprovechar. Corazón de vagabundo, voy buscando mi libertad. He viajado por el mundo y me he dado cuenta de que donde no hay amor ni guerra, el amor se convierte en rey. Tuve muchas experiencias y he llegado a la conclusión que perdida la inocencia, en el sur se pasa mejor. Para hacer bien el amor hay que venir. Para hacer bien el amor iré donde estás tú. Sin amante, esta vida es infernal. Sin amante, ¿quién se puede controlar? Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Para hacer bien el amor iré donde estás tú. Y si te dejan no lo pienses más, búscate otro más bueno. Vuélvete a enamorar. Pacheco Luz, vou baixar a cantar entre este maravilloso público de Pontevedra. Teño que ir despacito, por suposto. Por si acaso se acaba el mundo, todo tiempo de aprovechar. Corazón de vagabundo, voy buscando mi libertad. He viajado por el mundo y me he dado cuenta de que donde no hay amor ni guerra, el amor se convierte en rey. Tuve muchas experiencias y he llegado a la conclusión que perdida la inocencia, en el sur se pasa mejor. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Para hacer bien el amor y de dónde estás tú. Sin amante, ¿quién se puede consolar? Sin amante, esta vida es infernal. Todos para hacer bien el... No sabes de dónde estás tú. Con colores. Y si te deja no lo pienses más. Búscate otro más bueno. No se entera esta xente. Espera, vou a dirixir. A ver, Guille, céntrate. Como di a canción? Búscate outro más bueno. Pero primeiro non é, para hacer bien el amor. Ay. Fatal. Voy a preguntar a Miguel a ver si sabe. ¿Ti sabes como a canción? Qué desastre, ¿sí? Ana, ¿qué sabes, no? Búscate otro más bueno. A ver, Guille, es así. Vete a enamorar. Mover los hombros no, me hace reír. Pero levántate, hombre. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Y si te deja no lo pienses más. Búscate otro más bueno. Vuélvete a enamorar. Y ahora que sí o pose de Rafaela, de Cifuerra. Muy ben, Guille, que mono, Ollo bonito perfecto. Bueno, que? Como? Claro, teño que subilo para baixo. Que adelgacei. Bueno, pois eu subo para arriba. Que? Para arriba, claro. Bueno, que tal o está pasando? Que tal cos veganos? Sí? Bueno, alégrame moito. Vou subir
Agora vou subir polo gariñeiro, porque como teño que facer tempo, teño que lucir este modelo. A ver, onde está Joaquín para que me faga a foto? Joaquín! Bueno, quero pedir un aplauso tamén para os chicos do sonido. Pablo, José e os que están dentro. Eladio, Juan e Carlos, acórdome. Que sempre están poñendo, sacando micros. Tamén os cámaras que... Ai, os cámaras non me acordo, só me acordo de Paco. Bueno, un aplauso para eles tamén. O merece. E outro aplauso para as murgas, claro. Máis forte. E outro para a presentadora, por suposto. Veñan, ai, querida, que teño que subir, collí unha talla menos de pantalón. Mais, unha talla de máis. Vou seguir, vou por o gariñeiro. Hola. Ai, vou dicir unha cousa a ver se vos acordades. Porque tenía unha mujer dentro de un armario. Sí, pero os brazos que dixen eu, parecedes ninos pequenos, Fernando! O digo, Benito! Que tal? Que tal? Como está a gustar a final das murgas? Como sempre. Bueno, sigo para arriba. Hola! Quería saludar a Fran, pero non o miro. Un amigo meu. Non o miro. Sí, saúdan todos eiches. Hola, Fran, mi madriña, estás no galiñeiro de todo, Bueno, pero chegaches. Menos mal. Eu xa non vou subir máis, Porque senón vou acabar fina. Non me vai caber o pantalón, o sea, vai me caer máis o pantalón, verdad, señor? De que vou vestida? Chica, sabes? Claro. Sí, de Rafaela que... Bueno. Vou seguir para baixo. Bueno. Vou ir asunto de Sebastián, a ver que me di. Hola, amigos de Bueu. Que tal? Sí. Bueno, pode decirlo se queren en público. Espera, voulle poñer o micro. Non pode comer. Que mono! Unha rosquilla! Ostras, é verdad. Non a ia comer, ia levar para o camerín. Que desconfiados, verdad? Pensaba que ia comela. Non como mentres actúo. Beber sí, pero comer non. Está prohibido. É para despois. E sabedes todos, eu non sei se a xente nova aquí que ven por primeira vez as murgas, pero dende hai 14 anos a min e aos fotógrafos e toda esta xente tamén, Pablo, tal, non nos poñen un pincho. Ni un pincho, Isto está ben, moi ben. Sí, é verdade. Joaquín, unha foto para a posteridade coa rosquilla. O pincho. Pa outra vez podía ser meluza do pincho, pero bueno, igual tamén está ben. Home, é un detalle, que sí? Sí. Buah, non me deu tempo de ir a Bueu. Ia ir o domingo, pero salín o sábado pola noite. Teño ganas, pero xa me vou o luns, xa non podo ir. Bueno, para o verán. Para o verán vou a tuya. Que tal, Sebastián? Mira o pincho. Non me podo... Que? Sí, pero non me cabe. Engordei. Non me cabe. Non cabe os pantalóns. Ai, bueno, vou baixar, deben estar xa preparados. Porque estes que veñen agora son do Grove. Por que non se... Claro, son do Grove. Por que se ríe esa señora? Que? Bueno, sí, este ano, porque, claro, o concurso de murgas de Pontevedra cada vez está mellor, hai máis participantes. E hai moita xente do Grove, de Noalla, de Pontevedra. Vai que sí? Os de Grove mola moito. Ademais, a lanzada de Grove, non de Sanxenxo. Toma! Sasca! A ver, co pincho. Mira a rosquilla. Bueno, despois, non me acordo como se chama o meu amigo de Bueu, pero despois desta actuación, vou na probar, e che digo despois como está, vale? Vou saudar a Luís, que este verán me deixou o seu local para facer o microteatro dedicado ao meu mozo Santi,
Valiente, chamábase. Voulle dar un bico a Luis. Estaba por aquí. Aquí está Luis, gracias. Gracias, Luis. A ti. Qué mono. Gracias por vir a ver as murgas. Paco, que estás facendo? Todos co móvil mentre estou actuando. É unha falta de respeto, a que sí? Sí, que me estabas mandando vía WhatsApp? E que estabas mirando? Sí, pero esa lía guapa ou fea? Un amigo de Bueu, que como non me poñen pinchos, mira, que majo. Trouxe unha... Por qué? Non a vou comer aquí. Carme, queres probar, guapa? Sí. Ai, non, pero aquí non, despois, cando subas. Despois, claro, aquí non se pode. Recordo, non se pode comer ni beber. Para comer e beber hai que ir á cafetería, que é unha cafetería preciosa. Oiche, chiqui. Iba a chamarte Cookie outra vez. Ai, Joaquín, ven. Quero unha foto co Rei Urco, a de todos os anos, co público detrás, por favor. Levántese, levante. Coa rosquilla. Bueno, non, se rosquilla, si, non? Como pose de Rafaela? Gracias, Joaquín. Ai, se non fora por ele. Un aplauso para Joaquín, tamén fotógrafo de Canal Rías Baixas. Que se pode mirar, Despois o podedes mirar outra vez pola noite, se queredes volver a ver as murgas. Si queres, non, Guille? Pois podes mirar outra vez. En vez de ir por aí de copas, poste a ver en YouTube, Canal 7, Rías Baixas. Pilar, acórdate. Tens que axudarme agora. Se me caen os pantalóns para arriba. A ver, axúdame. E a gravedad. Ti tes un rollito con Guille que non é normal, Que forte. Tes un rollito, cuidado, Pois aí eu no periódico con el, non ti. Home, non miraches. Pois tranquila, espera, primeiro un pé. Espera, para que me vaya por atrás, así. Por si acaso. Así. Vale, correcto. Espera. Ay, gracias, Pilar. Un aplauso para Pilar, que sempre me axuda. Ven. Poden apagarse as luces do público, que vou improvisar aquí media hora, porque están ensayando por detrás. Pacheco! Paco, corre, vai a apagar as luces. Paco, ai non, que pode vir unha revisión destas da Seguridade Social. Paco, un momento, apaga as luces. Que? Pero para que pagas xa? Ainda todavía non deben estar. Bueno, hoxe estamos na final. Ao final non morremos todos. Coas murgas, 13 murgas. Miguel, 13 murgas este ano, atende, 7 o luns, pensábamos morrer todos. Que coronavirus, nin que carallo. Eras murgas, o que íbamos morrer todos. Oxe, un chiste boísimo tamén. Non morremos coa Cruz Campo, ímos morrer co coronavirus ese chino, ese virus chino. É boísimo, joder. Bueno, parece que xa están. Voulle preguntar, somos meus amigos. Que? Sí, están. Creo que sí. Vou preguntar por casa, porque despois teño que recular, e non estou hoxe co pantalón para recular. Estades, chicos? Sí. Con todos vos, Janas de Leria. Ilusionistas que te fan ir a votar. Prometemos sempre o mismo e volves pica igual. Non busques
que escale o truco, non hai trampa nin cartón. Simplemente trajas todas, vivimos da tua ilusión. A nosa magia es tan fácil que te creas que todo va genial. Trucos para despistar, huesos de aquí para allá, pero para ti todo sigue igual. A nosa magia es tan fácil que te creas que puedes escoger. Partidos a barrer, colores a quites, collas que collas vais a meter. O máis difícil todavía facemos cho sin dolor. Y a bajarnos el chitón, que o sueldo poñémolo no. Hay solares polo chrome abandonados pa' comprar. Vale o doble, non dis nada, hasta 6 meses a picar. A nosa magia pode facer que os de vos hasta chejen gobernar. Si queres libertad, dítelo que evitar, eses prohíben hasta o carnaval. A nosa magia. Boa noite, Pontevedra. Encantados de estar un ano máis nesta noite máxica, que xa son uns cuantos desde moitísimos anos levamos vindo aquí. Vamos a empezar a actuación primeiro falando de cousas do noso pueblo, se non o chegar alá con menos vivos. Vamos a empezar primeiro falando dun skatepark que fuixo o alcalde mesmo diante do ayuntamiento. Non sei se é para vigilar o fillo, non sabemos para que é, pero os dentes serían de un polo chan seguido. Hai quen di que eso pagou nos dentistas porque... Vamos luego a contar así. Veña. Doctor, o rapaciño solo teñe muelas, os dentes quedan no skatepark. Doctor, o ratoncito Pérez xa teñe hernias, que parece Lourenço a carrexar. Derraron as nais con cotovelos, si Emma xa te abandonou. Quen carallo che dou esa idea? Entón o alcalde confesou: ahora teño un altavoz que compré en Amazon. Me lo dijo Alesa. En el polvo acertarás. Me lo dijo Alesa. Si haces un skatepark. Me lo dijo Alesa. Eso será conocido. Me lo dijo Alesa. Por los monte los caídos. De tanto baticazo que a vera, xa verás. Gracias. Ahora vamos a contarvos dunha agencia de viaxes que había ali que lle meteu estafas a todo o mundo. Mandaba a xente de viaxe, deixaba por aí adiante. Si queredes ao vosso alcalde tantos viaxes que vai por aí a coller premios, si queredes olvidarvos del, encarjadeño esta agencia que vos lo deixa en Japón ali hasta que volva amarillo. Non hai problema ningún. E despois tamén cantamos nesta canción xa un poquinho das aventuras do vosso amigo caballero, que xa sabedes, non? Todas as navidades ten que dalo o punto de gracia. Vamos alá. Son Chejón y Willy Fogg para dar a volta ao mundo, sí. Iba a conseguir si viaxara con mi onda por aquí. El aquí xo facer magia e fixo majas na máis. Mandaba xente de holidays sin vuelo para regresar. Soñaba co Caribe, comprou billete pa ir. E a revolta foi para o Caribe que hai ali. Non foi capaz de dar mar. Hasta pode molar eso de viaxar
e que te deixen ala. Voulle encargar un vuelo pa irá, miña sofradera, que ben vai a quedar alá. Este ano a caballero foi seño tema das mans, a noria casi bota andar por culpa do temporal. El truxo a peli de Frozen picouse cos de Madrid, que o jorobado de Notre Dame teñeno de alcalde alí. Non foi capaz poñer bijo a nevar, el pudolle coller blanquiña como é, a que no submarino ven e a disfrutar, todos alucinar. A luces podes quitar, xa ven todo en color igual. Gracias. Ahora xa para ir acabando cas cousas do pueblo, vamos a contar o que nos pasou coa folla parroquial, que resulta que na portada da folla parroquial buscaron unha foto en internet dunha parexa para falar da relación na parexa, e resulta que esa parexa era unha parexa de actores porno. Non vexas que se montou no pueblo ali, como que pasa sempre, aquí nadie mira porno, todos somos moi comedidos, los documentales del Ador, non sei que, pero así que sale a parexa, hostia, mira quen é. Vamos a contar. Neste pueblo non mentimos, sabelo ben. Mesía, aquí nadie mira porno, que cousas tes. Mentira, que cando sale unha folla nun santiamén. María, ese tipo era o que tiña un xarrete casi hasta os pés. Foi Chocura Vendura que buscou a fotografía, perdone don Antonio, con roupa non conocía. Pois pa poñerche a penitencia, mandamos o enlace donde si a conocías. Mentira, tamén pasa coas ameixas de Portugal. Mentira, hasta parece un chicote pa falar mal. Mentira, pero que carallo sabes ti cal e cal. Mentira, porque si la mesas dúas cos ollos fechados sabenche igual. Ay, sabenche igual, pero que ten bijote de Portugal. Bueno, ahora vamos a empezar a contarvos algo de aquí, dos rollos que hai todos por aquí polo medio da ciudad, as carreteras, cos cambios de dirección, con tanta peatonal e con todo este rollo. E despois xa vamos a enlazar con a música do auditorio que nos están facendo no Grove, que están facendo no sitio coa pedra máis dura do mundo. Levan a picar 6 meses para facer un auditorio, e indo que lle queda. E resulta que o auditorio está ao lado pejado do centro de salud. Entonces os vellos do Grove están as máquinas todo o día, ton, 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 ton. Os vellos están do corazón como a motos todos, porque van tomar a tensión, e aquilo sonan ao medio, cando lle pon no peito, a cojonas. E dime, má, pero que Rambo aquí con 90 anos. Vamos a contar. Hai que ser un maestro do escapismo, a circular en coche por aquí. Cambian as calles é un laberinto, do que é máis fácil salir. Me chaman de humanizar, poñer as eras a nivel, será pa humanizar os barrendeiros, que non hai esquinas pa barrer. O alcalde xa ten o truco ensaiado, donde hai atasco vai no peatonal. Así que xa podedes prepararvos pola Santiña e Castañar.
a 10 por hora nada máis, colgado el sol na peatonal, que peatóns que andan como locos, non te vayan a atropellar. Si vas en bici peor, un gran escalador terás que ser. Vaite cambiando de piñón, porque te encontras con algún badén. Parece que subes o Tourmalet. Vamos a ter para disfrutar un auditorio especial. Estamos empezando e manda carallo que sona música xa. Tacatatán, son as 8 da mañá. Excavadoras e picadoras xa comezan a afinar. Veña a picar e toda a temblar a casa do mar como un flan. Si te vacunas da pallaucha non xa vayan a colar. Subes o monte da vila, es o mundo ao revés. Ahora encontrás máis palistas que a médicos pa atender. Porque Feijóo coa sanidade apreta cada vez máis, vaite obrigando a ir ao de Pajo a publicar vai quitar. Pois pa votar vou ir igual polo privado tamén. Ala pa marzo dijo exacto, o meu voto canto Bueno, vamos xa a poñernos coas cousas de comer. Vamos a falar do succionador de clítoris este que hai agora. Xa sabedes que o clítoris é unha cousa que os hombres nunca encontramos, diz que está aí, pero os hombres somos máis torpes para iso que Dios. Entre o clítoris e o punto G eu ando máis perdido que Dios. Bueno, un amigo meu meteu a pata de carallo que lle dixo a muller: María, xa che encontrei o punto G, tiño a túa prima, carallo. Bueno, vamos a contarvos estas cousas que están pasando co aparato este, porque hai verdadeiros peligros por aí, Vale. Os homes xa empezan a sobrar, nin para o sexo fan falta xa. Ahora existe un aparato que las poñe no aí abaixo e así aspirando ablanda o garbanzo. Que felicidade. Cando poñas estate alerta, porque o mando a ver donde o deixas. Si chocó y enjañado abuela, sube pa oír a novela, que tipo las nubes volven chas uñas azules. Abuela baixa o volumen que deixa chupar. Grove fainos artesanos, bioguildos de pau barnizado, pero a mi hijo estás me escarallando. Fai favor en los bajas tan anchos, esto no es broma, porque deixan a forma, e xa me empeza a miñocar, a trancolear. Gracias. Bueno, ahora vamos a falar da historia esta de amor en carne viva, vina dunha telenovela venezolana de 2000 capítulos de Pedro Sánchez e Pablo Iglesias, que primeiro non saturaban e agora, madre mía, tan bon reportaje de foto de bodas, miro. Vamos aló.
se volver con tantas veces a votar que xa non sei como vai ser con quen cambian de chaqueta esta vez. A investidura puxose tan dura que todo eran gritos. Votamos e non houbo forma, que non daban as contas, o pato non dormía nin contando ovejitas. Votamos de novo, Pedro veu vir o lobo, ni ovejitas nin hostia, xa durme como un oso. Tanto abrazaron coletas, quedaronlle secuelas, leva meses cuspindo, ainda ten pelos na lengua. Están coa luna de miel, todo vai ben de momento, hasta o paro descender. Tanto vicepresidente, antes no llamo yo ni llamas tú, que ni se falaba. Y ahora cuelga tú, no cuelga tú, acabaron na cama. Gracias. Ahora vamos a facer unha sevillana co que nos espera en Sanxenxo. Xa sabedes, ides a Sanxenxo, cuidado coas mulleres, todas ben vestidas, abrigadiñas, que ven por aí un picha brava de carallo. Está Juan Carlos aí que quere vivir para aí, e se xa sabes onde pon a bala, pon a picha, Eso, cuidado. Andade con moito cuidado, vale? E depois tamén vamos a facer un cachiño sobre o tema que tendes aquí co Puente do Burgo, que non sei que pasa aí, que levan non sei cantos meses empezados. Os chinos fixeron un hospital en 10 días. Si queredes mañán, avisamos aos chinos, veñen ás 10, ás 12:15 está o punto listo. Avisade, Teña o teléfono. Lores. Douche o número do Chin Lu Wayne, en 2:15 está listo. Con alumbrado de todo, e con outras barandillas, Que en Sanjenjo te pongas la minifalda. No me gusta que a Sanjenjo vayas con la minifalda. Me vivir un individuo, un borbón de pura raza que tengo coronavirus. Sofía o que tenga en riba, a pobre ya se acostumbra. El adillo peluquero, córtame un poco las puntas y luego córtame el pelo. Todas mujeres alerta, aunque Juan apunta abaixo, sangre azul ten polas venas, e as pastillas azules cargañe a escopeta. Juan a ti justa chavela, de Sanxenxo non che peja, vente cos da Dornameca, que cada dormiña leva 2 caixas de cerveza. Ese puente centenario le van meses arreglando. Ese puente centenario a nadie le está ajustando. Quieren poñelo moderno para o telado alumbrado, falade con caballero. E veñen os peregrinos de camiño a Santiago, o chejar a barandilla, en donde carallo estamos estrellas de Ceireilla. Lores puxo a barandilla para proteger a ría, pois se anti-mexadiñas ten as rejas tan xuntiñas que non cabe nin a pilla. Gracias. A algún non nos cabe, a outros hai xente por aí que lle cabe. A canción foi feita así genéricamente, sabedes, non? Eu teño un amigo aí que ese, madre mía, despois de mexar bota o hombro para querute. Bueno,
vamos a ver. Ahora vamos a falar do tema este das eleccións municipales que hubo, que xa sabedes cos que ganan todos os anos, como vos e todo eso. Señora, está ben? Usted non ten na casa unha picha desas que non ten pola verja ou que? Bueno, vamos a ver. Vamos a falar do tema este das eleccións municipales, que xa sabedes cos que ganan sempre, cada vez que ganan e todo eso, hinchan como a pavos reales, hinchan que, madre mía, nunca me cabe o peito no corpo. Vamos a contárvolo. Sobre o voso alcalde, non hai nada máis. O resto van cambiando, o voso é perpetuo. Perpetuo socorro. Numerar, daba justo numerar, o alcalde contaba votos esa noite electoral. Ja, numerar, que sorpresa foi levar cando veu que repetía, dicho como un pavo real, pavo real, pavo real, pavo real, pavo real. Deshínchate, que ya ganaste, relájate, que exiges de alcalde. 11 concejales, nadie vaya a replicarche, ya non tes pa disculparte. Fíjate, sempre outro ten a culpa, a oposición ou a xunta. É a culpa cando todo se inunda, do tipo que dou o tempo na segunda. Ahora vas de ecologista y soliño vas a arreglar o cambio do clima. En los afos de fechar xa non bota fume máis, e presumes todo chulo, que notas o aire máis puro. No teu despacho pola mañán abre la ventana con vento sur. Parece que che botaron viva Porú, e mandas a reciclar, e mandas a compostar. Tierra rama quiere chosquitar, ay o vai, dis que che irá mal. Lores cambia de chip, que xa pareces un de Greenpeace. Si che poñemos as coletitas xa te confunden con Greta Thunberg. Dis que luchas pola ecología, pero eso ni tío crees, que para lavar esa cabeciña jode la agua de medio leres. Bueno, e agora vamos a cantar unha canción de despedida xa, dándovos as gracias polo recibimento que nos facedes aquí todos os anos. Creo que falo en nombre de todas as murgas do Grove, que este ano viñamos un montón, e o único que podemos decir en nombre de todas é gracias, gracias e gracias, nada máis. Sabemos que vos tendes as vosas agrupacións, o vosso estilo, e nós, aportando este pequeno gran área, estamos encantadísimos, como sempre. Vámonos a despedir, simplemente facemos a anécdota esa que están sorteando en Raxó un succionador tamén, xa sabedes, comprades rifas todos, os homes comprades igual, a ver por onde a metedes, tende cuidado que hai un burato que con metades empezan a salir as almorranas como chícheros, Pasas por Raxó, compra unha rifa, porque sortean un succionador. Si non che toca exiges encendida, que che vai a Rafa co Pikachu. Sin carretera ni aceras, o puente desespera, pero xa sabes o tema,
que listo vai a estar cando en abril vas a Campo Longo pa votar. Feijóo prepara unha mudanza, e como entre caballero a cousa cambia. Se é como tío, Galicia iluminada, ponos a catedral como palco de panorama. ¡Vamos todos! Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. O número acabó, gracias por la atención. Lo, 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 lo. Y non te fíes dos que gobernan, que non che fa jamais o truco da papeleta, pero non deixes a magia mega, con ela sempre vas a ter gana de leria. Ahora lo, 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 lo. A magia mega, con ela sempre vas a ter gana de leria. Gracias, de verdad. E gracias aos 40 que non pudemos subir aquí porque será para 20. Sacade o micro. Moitas gracias. Hasta sempre. Aplausos para Jana de Leria, non Janas. Do Grove, magníficos. Todos os anos a xente está expectante por ver o vestido de Cristina Pedroche nas campanadas. E a partir de hoxe, todo o mundo que ven as murgas vai estar expectante polo vestido de María Carrera na última salida, porque Cristina Pedroche vai ser unha juvenil ao seu lado. Así que, Pablo, cando queiras, pon a música para facer o desfile. Aí vai. A Pedroche das Murgas. Ramón, déixame pasar. She moves like she don't care. Smooth as silk, cool as air. Ooh, it makes you wanna cry. She doesn't know your name, and your heart beats like a subway train. Ooh, it makes you wanna die. Ooh, don't you wanna take her? Isto é un vestido. Para lucirme máis para outro lado. Como hai que facer tempo, pois así luzo o meu vestido. Mira, Manolo, transparencias, todo, como a Pedroche, como Cristina Pedroche, non como la Pedroche. Vou a ver que me di Miguel. Pablo, podes baixarse a música? Gracias, guapo. Ai, espera, que é unha chica que me vai facer unha foto. Así, de cu. Como pataki. Ai, despois me mandas, non fagas como Rafa Vázquez, que non mas manda,
Mira, Miguel, teño che que pedir un favor, pero non é moi grande, A ver, é que resulta que o meu chico poñase super celoso cando te cantaba, sí, iso. Sí. Xa, pero este ano non foi moi bo para min, entón o que quero é brindar contigo e tomar as uvas como se fora Cristina Pedroche. Bueno, ti non eres máis guapo que outro, como é o cociñeiro que dá as uvas. Non, ti eres moito máis. Non me acordo, o Pichicote, non. Ti eres Miguel, eu son María. Espera, que vou coller o cava, que é de Vilanova e de Ultrú. Xa verás, é catalán, para fastidiar un pouco. A ver, aquí está, que riquiño, por favor. Un aplauso para José, que era a nova xavia do Pazo da Cultura, e me axuda moitísimo. Ai, un bico. E para Pacheco, San. O trío la la la, José, María e Pacheco. Espera, Pacheco, como mellor me tes que axudar, porque teño aquí, a ver, Jaume Serra, brut catalá. Non, acaba de brut, eu que sei. A ver. Entón, Miguel. Espera, a ver. A ver, Lucía, mira Luciana, as miñas amigas madrileñas, como se notan que son madrileñas? O que sí? Hai Cabrila. Sí, hai Cabrila, pero ti... Sí, claro. Por qué? Que che pasa, Miguel? Ah, sí, a ver. Era Sardana. Pero é parecida, que sei. Ui, a ver, Miguel, o caso é que, a ver... No, xa está, mira. Ti non te amabas de aí. Aí vou. Cólleme as uvas, iso sí. A ver, foto, para este momento único. Claro, sí, a todo o mundo. Aí vai, Ui! Pero non se pode beber nin comer no Pazo. Ostras, Pedrín. Pero bueno, ese sí, díjose que sí. Aí vou. A de unha. Cuidado, que quito ollos. Sea de dúas, sea de tres. Agora, a ver. Isto ten que quedar inmortalizado, Miguel. Eso, como comemos? Primeiro as uvas. Primeiro a uva, non? Cuidado, caense todas. Ai, Dios mío, José. A ver. O público ten que facer así. Tan, tan. Primeiro os cuartos, non se entera. Miguel, a cámara é pa aquí. Que? A ver, sí, ti me vas dando se queres. A ver, no, mellor cada un. A ver, unha, dúas, tres. Non paso. Toma despacio. Tío. 7, 9. Espera. Como este o de Madrid. 7, 8, 3. 1. Ya está. Muchas gracias. Está forte, Carallo. Está mellor o galego, Sí, mellor. Bueno, non había no súper. Fun a Freud non había. Tens que decirlle aí a Freud. Non fora coña. Espumoso das Rías Baixas, tío. Pero mellor hai que mercalo por internet. No. Está mellor galego. Há 20 bodegas que fan espumoso. Que mono eres. Teño que darche outro bico. Pilar flipaches, Aí vai, espera, vou brindar con Pilar tamén. Non. Pilar é la máis grande. Veña, unha uva, Pilar. Vai. Todo catalán. Tan triste. A quen? Vou a pegar. Bueno, por nós. Muy bien, ahí. ¡Viva las chicas! ¡Las chicas al poder! ¡Uy, Guille! Ponse celoso. Va, venga, va. Mi madre. Aquí vamos a salir coronavirus total. Eu non me acordo si... Esto que se... Dalle.
Bueno, coronavirus se prepara tamén fina, Filipina. Agora con Urco, vai. Agora con Chiqui, con Cookie, Espera, Cookie. Chiqui, non. E despois con esa chica tan salada que está ao lado do alcalde. Que está mexándose coa risa sempre. Non, a de rizo. Ah, con Carme tamén. Ese pedo. Debe tres viajes. Uy, cuidado. A ver, ti que eres? Kaki. Que chamase Kaki, sí? Ai. Ole. Quen? No, non teño amigos nin nada, xa. Guapa, ti como te chamas? Dolores ou Loli. Loli, veña, Loli, por nós. O carallo. O Loli por María. Bueno, pero non me afecta, porque... No, Miguel xa máis non, Que ahora con Carme. Venga, va, Carme, que é moi guara. Ainda que sexa así un pouco. Vas coronavirus total. Está boa, Está boa. Bueno, alguén máis que quera brindar? Non, pa. Joaquín, non me sacaches unha foto con Miguel brindando? Sí? Pero brindando? Ah, bueno, entón xa lo paso, xa. Bueno, dime. É verdad, Joaquín é un tío cojonudo. Va, Joaquín, venga. Non me dá, tío. Ah, José, agora vou por ti. Espera, pero bota un pouco máis. Non é nada. Vou acabar fina. Pero mira, Miguel, como non teño pinchos nin comidas, eu comín as uvas e o este catalá. E Villanova e tú. Carai, Joaquín. Está bom, Outra vez. Paco, ti tamén queres? Paco é astemio, non bebe. Bueno, xa está, José. A última contigo, vai, que xa vai empezar. Home, cun yogurín. ¿Qué? Chupito. Este non ten alcohol, pon. Jaume Serra, sin alcohol. 0-0. A catalá. Está bo. Muchas gracias. Bueno, creo que teño que xa que subir, verdad, Joaquín? Non, espera, antes de subir, tesme que facer unha foto así como a Pataki dentro do escenario, Espera, porque... Ainda non está. Sí, non subo mellor, non? Non vaya a ser. Espera, Joaquín. Non te vayas. Sí, Pilar, mira, aí vou. Ui, parezco Joaquín, Sabina. Ui. Digo por todo. Un saludo para o maestro, casi malla, pero el sobrevive a todo. É un sobrevividor, como eu. Que carajo. Espera, Joaquín, a ver, eu voume poñer así, cara ao público, non, de cupo ao público. Eu poso así, veña, ti dime, así, non? Agora outra mirando para lá. Ah, espera, pero vou quitar o micro, senón non mola. Xa está. Aí vou co Brut para brindar agora cos do sonido. Con Eladio, con Juan e con Carlos. Bueno, agora, a ver se me acordo da seguinte murga, que como se chamaba, ese é o caso. Sí, tropa de Mocha Caralla, aplausos!
es pa cantar en carnaval. Compañeira, como vas? Ai, estou reventada, Non sabes o que me acabo de enterar na planta 2? De que? Que a concejala de Cultura, do Grove, non sabía sumar. E o ano 2 máis 2 son 4, 4 2 eran 6 ca 8. Ahora vos contamos, ahora, xa veredes. Ai, miña nai. Somos a tropa de Moncha Caralla, que se entere a xente. Vamos ser claras, o concurso de comparsas será cousa fina. Os puestos de premios unha lotería. Mirade as actas do ano pasado, poñela a recontar al que máis avispado. Emma Towers, my friend, de que comparsa ti es? Emma Towers, my friend, aprende a sumar ben. Emma Towers, my friend, de que comparsa ti es? Emma Towers, my friend, aprende a sumar ben. Cotovelo, my friend, de que comparsa ti es? Cotovelo, my friend, justa che quedar ben. Cotovelo, my friend, de que comparsa ti es? Cotovelo, my friend, justa che quedar ben. Non podo máis, e aínda nos quedan 8 habitacións, Ai, que me dices? Neste hotel de lujo. De lujo? Será de Pontevedra. Ai, de Pontevedra, pois entonces teremos que dicir algo aquí de Pontevedra, bueno, a ver que cara nos poñen. Veña, veña, dalle. No mercado de Pontevedra fixeron reformas. Ahora con tanto restaurante está cheo de guiris e de bichicomas. En vez dunha plaza de abastos, eso xa parece a escuela de idiomas. E o coche de bomberos tuveron no que cambiar por culpa dunha jaibota que espinchou contra o cristal. E xa dixo a alcalde Lores, eso non é casualidad. A jaibota era Domínguez con un Picasso na man. Non teñas presa, non teñas presa, se en Pontevedra andas pola zona bella. Ades por hora, e o que nos tiñan que pagar as limpiadoras. Non teñas presa, non teñas presa, se en Pontevedra andas pola zona bella. Ades por hora, e o que nos tiñan que pagar as limpiadoras. Digo, este ano non foi a mellor, porque as luces xa non son as máis top. O que se ve en Nueva York, as luces do Burjo que son de neón. O submarino no mar a llover, cargadiño a Tutiplén hai que ver. Levaba nieve de Abel para Navidad, foron ya joder. O Grove o mellor pueblo o turismo de mascotas. Temos hoteles e playas, pero a merda dos cas esa no hai que na recollar. Para nosas limpiadoras os cans son moito máis limpos, porque os dueños son mexar co piripiripipi, deixanos todo perdido. Piripipi, piripipi, sempre me mexas ala, nunca me mexas aquí. Piripipi, piripipi, sempre me mexas
homes, escoitádenos ben, nós non estamos pedindo nada que non nos corresponda. Nós o único que pedimos é que nos traten por igual, indistintamente do que teñamos entre as pernas. Todos somos iguales. Miraba a miña nai desde miniña, frejando a fachada cunha sonrisa. Todo se quita, nena, todo se quita, menos a dor do peito e da rodilla. Escoita ben, máis brillo tes, estate ben. Hai que poder, tes que querer. Escoita ben, convéncete, convéncete. Si eres educado, cedesme o paso. Para ser compañeiro, súmate o cambio. Súmate o cambio, guapo, súmate o cambio. Dereitos por igual é o necesario. Respétame, respétame, somos iguales, aquí me ves. Non vou detrás, mírame ben. Respétame, respétame, respétame. Convéncete, convéncete, o meu muller tanto nos ten. Hai que poder, tes que querer. Mírame ben, escoita ben, convéncete. Elo, non será polo do cura. Un cochino. Pero porco, Ai, que cochino. Ali na feira parroquial, Non usou uns actores pornográficos, Pero con anaconda e todo, Que cochinote. Bueno, ahora vos enteradedes tamén, a ver. Ventura, eo, eo, o cura, eo, eo, o cura, eo, eo, Ventura, eo, eo, pelotas de nas que puxo nesa portada, ai vai a dar. E os de Vox preocupados queren na escuela o pin parental. Na iglesia falles máis falta que agora hai porno a folla parroquial. Que devoción, mima por Dios, gritaba o cura, mirade que unión. Vaya pasión, mima por Dios, ese sí un clavo pa crucifixión. Aqueles que ainda non sepan que esa moda do satisfalle. Un aparato que chucha, chucha, que chucha o tirar do aire. Todos tedes unha casa e o desatascador do váter. Ai que placer, ai que placer. Aquela meixa falaba portugués. No era gourmet, no era gourmet. Que a chicote non lle supo ver. Queres ir de concierto, neniño, non é tan fácil, cariño, coller a entrada. O aforo xa está completo pa ver a Leiva e Ferreiro de ano a ano. Os axuntamentos
deixalos ganar. Entre todos temos que loitar, impedir que o gobierno da Xunta e as más privadas nos veñan roubar. Nos queda unha habitación. Temos que agradecer estar aquí, que para nós é un placer, porque nos onte viñamos a 2 euros, pero hoxe vimos de hora extra, entonces contentísimos estamos. Está máis cara, é verdad. Mil gracias, que isto vai para todos vos, pas monchas, que hai moitas que non puderon subir, están aí, pa Marián e pa Loli, que este ano non puderon participar de isto. Aplausos para Tropa de Moncha Caralla. E agora pido... Oh, xa están subindo, que listos. Pido que suba o xurado para deliberar a ver como acaba isto. E nada, en 10 minutiños eu penso que xa está todo decidido. Graciñas. Vos agardamos.
Estamos xa todos e todas preparadas para dar os premios deste Festival de Murgas 2020. Imos coas puntuacións, entón. Primeiro para Leña Verde. 8, 8, 8, 6, 7 e 8. Total, 45 puntos. Imos agora para os do equipo Ja. 8, 9, 9, 8, 9 e 10. Total, 53 puntos. Valdo Lérez agora. 10, 10, 10. 8, 9 e 9. Total, 56 puntos. Imos agora con Jana de Leria. 8, 9, 8, 7, 8 e 8. Total, 48 puntos. Agora para a tropa de Moncha a Caralla. 8, 9, 8, 6, 10 e 9. Total, 50 puntos. E a cousa que é así. Bueno, vou a pedir ao xurado que suba para dar os premios. E o alcalde, a concelleira de Festas Carme da Silva e a Miguel Anxo Fernández Lores. Imos dar primeiro o quinto premio. Vou retirarme un pouquiño para aquí para que entremos todos no escenario. Vamos a agardar a que suba o xurado. Chegou Tintín. Falta xente, non? Pilar está metendo cousas no bolso. Que mona. Álvaro está a piques de subir. Estamos agardando por Pilar e por Álvaro. Imos xa entón a entregar o quinto premio do concurso de Murgas 2020, que é para Leña Verde. Quinto premio para Leña Verde. Aplausos para Leña Verde. Cuarto premio do concurso de Murgas de Pontevedra 2020 para Jana de Leria. Jana de Leria, cuarto premio no concurso de Murgas. Seguimos co terceiro premio, que é para Tropa de Moncha a Caralla. Terceiro premio do concurso de Murgas 2020 de Pontevedra, Tropa de Moncha a Caralla. ¡Aplausos! Segundo premio do concurso de Murgas para Equipo Ja. Equipo Ja, sube ao escenario a coller o seu premio. Segundos.
no concurso de Murgas 2020 do Entroido Pontevedrés. ¡Aplausos para equipo Ja! E gañadores deste concurso de Murgas 2020, primeiro premio para os do Val de Lérez. Por terceiro ano consecutivo, creo que terceiro. A ver se mo confirman. É o terceiro, verdade? Cuarto ano consecutivo, os do Val de Lérez, gañadores do concurso de Murgas de Pontevedra. Noraboa. Noraboa, equipo Ja, por cuarta vez consecutiva, xa van 4 veces que gañan este concurso maravilloso de Murgas. Quero agradecer a todo o público asistente e a todas as Murgas participantes que cada ano teñen máis nivel. E a xente, o noso público, vos esperamos o ano que ven. Pero aínda queda máis Entroido. Mañá ás 10 da noite en todas as prazas de Pontevedra. Un momentiño, teño que parar. Por favor, queríamos agradecerlle a todo o público que está aquí presente, ao xurado, ao concello, aos técnicos de sons e luces que tanto traballo levaron con nós, moitas gracias de verdad. E queríamos agradecer a unha persoa especial para nós que é Paco. Paco, ves o escenario, porfa. Sube arriba, venga. Paco, telón, Paco abre, Paco cerra. E decíamos de que lle regalamos a Paco unha placa, unha metopa, unha chaqueta como as nosas. Paco, pasa por aquí. Saca chaqueta. ¡Hola, la! Yo digo así. Paco, cerra o telón. Paco, cerra o telón. Grazas, chicos. Noraboa. E mañá vos esperamos en todas as prazas de Pontevedra. Coa noite da parodia. Graciñas, a toano. 1000 bicos. Bicos 1000. Paco.